Bueno, boas tardes a todos. Vamos a celebrar este pleno en sesión ordinaria, ¿no? Bueno, simplemente dicir, antes de comenzar o pleno, co punto número 5 da orde do día, que era a moción do PSOE sobre a materia de sanidade. En principio, pois non o vamos a... Bueno, pois non se vai a levar a pleno, ou vamos a quitar do punto da orde do día, porque, bueno, pois hai unha serie de aclaracións, digamos, técnicas, ¿no? Para, bueno, como entraría no grupo mixto ou como si pode ser presentado por un solo partido, neste caso PSOE, que foi que levou a iniciativa dende o primeiro momento, ou si outro partido tamén que forman parte dese grupo mixto, pois tamén se pode incorporar, pois, digamos, esa moción. En todo caso, como non está clara a situación, e así quedou remarcado, digamos, na última comisión, pois a secretaria Dolores pedirá uns informes para que nos aclaren esa situación e despois, bueno, pois poder tramitalo pois como corresponde. Por tanto, eliminamos o punto número 5 da orde do día e vamos a dar comenzo polo primeiro punto, que é a lectura ao acta anterior en sesión extraordinaria, que foi a que se celebrou o 11 de xullo de 2019. Non sei se hai algunha aclaración por parte do Partido Popular con respecto a esta acta. Algunha aclaración? Pilar, algunha aclaración? Eu sí. É que non teño as páginas, só teño que imprimir. O punto número 3, donde pon a creación e composición das comisións informativas, o que pon aí de que as comisións funcionarán tamén como áreas de traballo das que os responsables serán os concelleiros que se designen como presidente en cada unha das comisións propostas. Eu non lembro ter dito eso, porque de feito xa na anterior legislatura presidía o alcalde as comisións e despois delegaba, se non podía asistir, en que en el considerase. Entonces eu penso que eso non, da miña boca non saiu. Aclarar ese... Bueno, despois de aclarado entonces esa mención, pasamos a adoptar, bueno, pues este primeiro punto da acta anterior. Votos a favor. Pasamos ao punto número 2 da orde do día, que é o orzamento municipal para o exercicio 2019, e pasa a comentar este punto a concelleira de Economía, Pilar Martínez. Que non é igual, pero non é aburrido. Vale, Miguel. No, é un problema de sempre, creo. É igual, empezamos sin máis. O que pasa que vai ser bastante máis aburrido sin as diapositivas. Vamos a ver, traemos... Eu creo que o problema do ordenato quizáis máis que do... O malo que despois para as axudas eso tampouco se vai ver. O orzamento é de menos. Bueno, empezamos así por arriba. Traemos a pleno unha proposta de orzamento para o ano 2019, que este ano ascende no seu total, tanto de gastos como de ingresos, a un total de 4.526.475 euros. En concreto, ven sendo máis ou menos un 25% máis do presuposto do ano anterior, de 2018, que eran 3.628.000 euros, cun incremento de algo máis de 900.000 euros, fundamentalmente por dous motivos. Desde que nos iniciamos o equipo de goberno anterior, máis iniciamos o goberno aquí no Concello de Ribadumia, unha das cousas que sempre intentamos facer era que o presuposto mostrase claramente cales son as previsións de gastos e de ingresos reais que hai no Concello de Ribadumia. Entonces tamén se inclúen axudas que se perciben e axudas que se dan, que noutros presupostos de outros concellos non se inclúen. Por eso quizáis esta cantidad. E tamén demostra que a final de ano o equipo de goberno, neste caso anterior, porque os presupostos xa foran presentados en xaneiro
teñen máis menos unha estimación clara do que van gastar e do que van ingresar durante o ano seguinte. De aí esa importante cantidad, porque este ano pois temos, como veredes despois, unha parte moi importante de investimentos gracias fundamentalmente a dúas subvencións que recibimos e pois, as outras que recibimos todos os anos. Destes orzamentos temos os ingresos e os gastos, e os ingresos, como vedes aí, están compostos por 9 partes, das que destacan fundamentalmente o que son os impostos directos, donde está a urbana, donde está o lixo, donde está a auga, e que ascende a previsión a 1.134.200 euros, que ven sendo un 25% do total do presuposto e que significa un incremento respecto do ano anterior de máis menos 18.000 euros. A segunda parte importante é o capítulo número 7, que tendes aí tamén, que serían as transferencias de capital. Neste caso, para o ano 2019, aquí onde está a gran diferencia con respecto ao presuposto do ano anterior. Supón un 25, algo máis dun 25% do total do presuposto, e implica prácticamente o triple das transferencias que recibimos o ano pasado, que foron pouco máis de 300.000 euros. E despois, a partida máis importante, a número 4, que tendes aí a de 1.504.676 euros, que supón o 33% dos ingresos que percibe o Concello e que fundamentalmente son as transferencias que nos fai o Estado, que máis ou menos son uns 850.000 euros cada ano, as transferencias que nos fai a comunidade autónoma para, pois, por exemplo, o Fondo de Cooperación Local, o mantemento do CPI, que pagan a súa parte, as axudas á dependencia, unha pequena axuda que nos dan para o aumentamento da gardería, todos eses ingresos que nos dan para gastos que ten o Concello. E tamén están aí nese 1.504.000 algo máis de 176.000 euros que nos dá a Deputación tamén para gastos, pois, por exemplo, para o auditorio, 5.000 euros do gasto do auditorio veñen de aí, para a festa do tinto, para o plan de emprego, para a axuda de fogar, é dicir, son ingresos que nos dan as outras administracións para gastos correntes do Concello. Aí, nese cuadro, que non sei se se ve moi ben, máis menos está recollido así moi por riba pois o que serían os principais ingresos. Tendes aí eses 850.000 euros dos que falábamos en laranxa, que son o da administración, pero simplemente para que se vexa, por exemplo, de Urbana, o que é o IBI, pois recaudamos 842.000 euros, que ven sendo un 22% dos ingresos. Ou, por exemplo, da recollida de lixo, que tendes aí, que este ano vamos a baixar o 10% por adherirnos o proposto por Sogama, son 186.000 euros, é dicir, para que se vexa máis menos de onde recibimos os ingresos que despois, na partida seguinte, os gastos son os que podemos gastar. Entonces, aquí tamén temos fundamentalmente tres partidas que destacan os gastos, que son, en primeiro lugar, os gastos correntes en bens e servicios, que tamén se incrementa, unha partida que se incrementa un 2% respecto do presuposto anterior, que supón eso que dicía o 37%, que son 1.681.000 euros. Aquí van, pois, desde os seguros dos coches, hasta a electricidade, a agua que se consume, as alarmas, os eventos, as actividades que se realizan ahora nos xoves animados, é dicir, todo o que é o gasto corrente do Concello. A segunda máis importante é o gasto en persoal, que ven sendo un 29% aproximadamente do total do presuposto, tamén se incrementou un pouquiño este ano, 2,5%, e finalmente a terceira máis importante en gastos son os investimentos reais, que vamos a ver agora así un pouco por riba o que está previsto, que supón casi o triple dos investimentos que se fixeron no ano 2018. Vedes aí o que dicía, eso é máis menos, é moi visual para que se vexa máis menos en que se gastan as cousas, é dicir, a parte laranxa é o gasto corrente, o que vos dicía, luz, agua, seguros, teléfonos, alarmas, actividades, eventos, todo eso vai aí nese apartado. O azul é o de personal e o verde son os investimentos que se realizaron ou se faltan por realizar este ano. Bien, nesta outra, perdón, aí
tendes máis repartido, si cadra, pois eses gastos por porcentaxes. Vedes tamén a partida, para que sexa visual, a partida máis grande, que é a de 1.500.000, que é esa que falábamos de materiales e suministros, a rosa, que é a rosa a esquerda miña, a dereita das persoas que están no público, a de investimentos, e abaixo esa gris máis as dúas que teñen polo lado son as de personal xunto coa azul que está ali, que supón un 6,92%, que sería a seguridade social dos traballadores todos que ten o Concello. Esta comparativa vamos a deixar. Isto era o que vos dicía antes dos investimentos para este ano 2019. É dicir, fundamentalmente hai dúas subvencións que son o IDAE, que este ano se van a invertir 569.000 euros, e o de Porrense, que supón casi 200.000 euros, que implica esa subida importante dos investimentos reais que se van facer no Concello. E xunto con eses, aí tendes algúns, non todos, aí hai outras cousas, investimentos que se fixeron ou que están previstos facer con cargo ao presupuesto deste ano. Pois o que falábamos, o IDAE, por exemplo, o CRA de Lois, que se vai empezar a condicionar ahora todo o que é o contorno, onde están os columpios máis a zona que vai hacia atrás, hacia o centro social, é dicir, as melloras que vai haber fontes e lavadoiros, que xa algúns se está realizando con fondos propios, todo o que son muros e camiños que van con cargo ao Plan Concellos 2019 da Diputación. Aumentouse a partida, ainda que non está aquí recollida, de melloras de viais públicos, e despois algo que tamén xa están empezando a preparar, os cubrecontenedores, que é unha cousa que se está pedindo desde a xente do casco urbano, cubrecontenedores que van 33.000 euros, máis os sistemas de suxeición que se van a aplicar en algunhas zonas das parroquias, non en todas, porque evidentemente non chega, pero bueno, son 7.000 euros que están aí, xunto con unha partida pequena que solicitamos a Xunta tamén que nos concedan contenedores, pero bueno, se non nos conceden, temos aí unha partida que é pequena para as necesidades que hai para comprar xa novos contenedores. Fundamentalmente creo que os que máis se necesitan son de papel, fundamentalmente, e os amarillos, creo. E despois, pois, as redes de saneamento ten aí 40.000 euros, e o que son melloras en instalacións educativas, culturais e deportivas, que esas si van xa con fondos do Concello, independentemente das subvencións que se poidan recibir, que entre as tres van a casi 25.000 euros. En reparto, eso é máis menos o que así por riba ten as distintas concellerías, áreas de traballo en que está dividido, o sea, que está dividido o presupuesto. Tendes pois partidas máis menos equilibradas entre o 6 e o 8%, pois desde os 6,14 que é cultura e patrimonio, cun investimento previsto de 198.000 euros, hasta emprego cun 8,82%, 258.000 euros, e fundamentalmente todo servicios sociais, un 10,71%, que xa se destaca un pouco sobre as demais partidas, con 346.000 euros, e fundamentalmente o que falábamos, polo investimento que nos supón esas dúas subvencións, as vías urbanas con 224.000 euros, e o alumeado público, que este ano é unha das partidas en obras, precisamente, que máis sube gracias a esa subvención, que suporía un 22,10% destes investimentos para o ano 2019. E, en principio, nada máis así, sobre unha vista xeral sobre o presupuesto. Gracias, Pilar. ¿Algunha aclaración ou observación por parte do Grupo Popular? Nada, Pilar, como sempre, gracias pola explicación gráfica e demais, que é un traballo que sabemos que non é fácil. Pero, bueno, ano máis tamén atopámonos con que o orzamento chega a este pleno cando xa máis un libro de ingresos e gastos que unha previsión deles. Quedan 3 meses para cerrar o exercicio. Realmente pouco nada se pode aportar a uns presupostos que prácticamente estarán esgotadas as partidas.
Consideramos que a nosa función neste punto prácticamente pois se vai a limitar a ver como se gastaron os cartos, onde proviñan, a non poder facer ningún tipo de aportación que non retrasase ou que non influíse no desenvolvemento normal da aprobación dos presupuestos. Nos non vamos a facer unha interpretación pormenorizada do presupuesto, porque xa se fixo agora con porcentaxes e con datos concretos. Vamos un pouco máis a remitirnos a como reflexa o presupuesto algunhas das necesidades máis demandadas durante os últimos exercicios, incluso tanto de algúns colectivos como algúns compromisos que se adquiriron por parte deste pleno e que de momento tampouco se cumpliron. Como dixo Pilar, un orzamento que ten un 25% de incremento no total. A maioría dese incremento ven das subvenciones de idade de Porense, nos gastos de persoal laboral, que tamén se observa unha subida salarial recoñecida, outro tipo de gastos, material, suministros e pequenas cantidades en varias partidas. O que botamos en falta un pouco, unha vez máis, é que a pesar da boa saúde que ten este Concello e do aforro que se está anunciando desde as últimas elaboracións de presupuestos, seguimos vendo que algunhas inversións en colectivos ou en mellorar e ampliar zonas de ocio dentro do Concello pois siguen sin aparecer nos presupuestos. Atopamos, por exemplo, que en urbanismo aumentaron os gastos das partidas de personal técnico e de traballos técnicos de urbanismo, mentras que o ingreso polo impuesto de obras baixou, algo que tampouco tería demasiada lógica, debido a que se baixou a actividade urbanística, non é lógico que se invirta tanto carto en técnicos, en expedientes, en estudios técnicos. Tamén hemos reducido as partidas no referente a reparación, mantenimento e conservación, algo que consideramos curioso, como as de parques e xardíns, a de medio ambiente ou as instalacións deportivas, que se vieron reducidas en 1.500 e 3.000 euros aproximadamente, cando ainda existen carecias e necesidades de mantenimento en algunhas desas instalacións, como pode ser o pabellón de Sesán, que vos coñecedes, que ten goteiras de fai varios anos, o pabellón de Ribadumia ten un problema tamén de condensación, e incluso no inverno parece ser que tamén é un problema coa choiva e ten algunha goteira, e tamén hai queixas sobre o desgaste do piso do propio pabellón. En algúns parques atopamos algúns xogos rotos, pequenos detalles de mantenimento que nos chama a atención que se reduzcan as partidas, que ainda sigue habendo problemas. De feito, nas comisións do pasado martes preguntamos pola situación de algunhas destas partidas para ver en que estados atopaban e poder propoñer alguna mellora ou reinversión delas, pero non supemos con certeza canto quedaba, porque según nos informaron na comisión, requiriron un informe de tesorería para saber un pouco cal é o gasto exacto, co cal desistimos por non materialmente o tempo era imposible para poder facelo. Como xa comentamos tamén nas comisións informativas, unha das grandes sorpresas que atopamos é que a partida dedicada ao convenio coa Escola de Música da Agrupación Musicultural segue a ser a mesma, de 10.000 euros. Non sin entrar a valorar a máis que sobradamente demostrada evolución, calidade e aportación social de este colectivo, e simplemente centrándonos en compromisos adquiridos con eles, cabe recordar que no pleno celebrado o 5 de xullo do ano pasado, o Partido Popular, este grupo, presentou unha moción na que se pedía unha serie de actuacións para con eles, e tras unha proposta de modificación por parte do Goberno, acordouse por unanimidade, leo textualmente, que o Concello de Ribadumia se compromete a incrementar a axuda municipal á Escola de Música de Ribadumia en función dos acordos resultantes da negociación do actual convenio coa Asociación por Escola de Música, e segundo, que o Concello de Ribadumia se compromete a iniciar as correspondentes negociacións coa Asociación de Veciños de San Andrés de Barrantes co fin de proceder á ampliación das instalacións destinadas á Escola de Música de Ribadumia. A nos constanos que despois de máis dun ano dese acordo plenario que se foi acabado por unanimidade, non se deron todavía seguir os primeiros pasos para chegar a negociar unha modificación dese convenio, en todo caso, dunha reubicación das instalacións ou mellora. Non o decimos con ánimo comparativo nin nada polo estilo, senón falamos desde o punto de vista de cumprimento dos compromisos deste pleno cos colectivos. Así mesmo tamén atopamos que non se tuvo en demasiada conta o esforzo dos clubes do Concello en prol da igualdade, xa que as categorías femininas deste Concello de varios clubes acabaron grandes éxitos ao longo deste ano, e sabemos que hai algún deles, somos sabedores concretamente da sección femenina do Club de Fútbol,
que propuxo non sei saber que se propuxo unha axuda expresa para este tipo de categorías femeninas, que tamén preguntamos na comisión concretamente por isto, porque tiñamos coñecemento, e según nos informaron na comisión, desde 27 de novembro de 2018, creo recordar que apuntei eu, 27 de novembro de 2018, que recibiron un escrito que tiñan unha serie de demandas, entre elas, certo, Pilar, non? Non sei, non? Volvo a ler despois. Non, volvo a ler aquí e os demais. Vale. Non era así exactamente. Bueno, despois aclaramos, porque mellor estou confundido. No, confundido non, pero hai que dicir todo o que pon aí, e eso non o pon exactamente. Todo o que pon aí, non estou lendo literalmente nada, estou falando do que falamos nas comisións. Sí. Vamos a buscar, non hai problema. No, sigue, Sigo, que, sí, despois contestes. Gracias. Entonces, non podemos entender que un concello que se determina como abanderado do deporte, efectivamente, da igualdade e da diversidade, que colgamos bandeiras reivindicativas no balcón continuamente, pois non nos chegamos que non se involucre un xeito importante con equipos femeninos do fútbol do concello, por exemplo, que é un deporte máis maioritariamente masculino, como as mamis arnelas, ou mesmo co equipo do Umea, que milita en segunda nacional. Entendemos que para eles vai ser un sobreesforzo este ano facer a temporada, que ao mellor non teñen outros clubes, quizáis sí que se merecería unha atención especial. Tampouco entendemos que se deixen obras a medias no campo municipal de Ribadumia, como nos fixo trasladar algún dos membros do club. Do club. Pero non entenden de cal. Do Umia, do campo do Umia. Do Umia. Fixeches o do Umia. Pois, perdón, quixen dicir o Umia. Ademais, tal como se verá no seguinte punto do día, debido, según nos informaron tamén nas comisións, a un incremento de números de entidades e clubes, as cuantías a repartir vinon ser reducidas para algúns deles. Claro, é lógico, haber máis entidades, pois hai máis donde repartir, e as cuantías se mantuveron, polo tal, algúns van a recibir menos cantidade que outros anos, en que despois falaremos un pouco máis en profundidade no outro tema, a pesar de que algúns deles incrementaron os méritos que se valoran nas bases, e obtendo mellores resultados, maiores fichas en caso de algún club deportivo, incluso máis socios, pois van a ver que van a recibir menos axuda que na anterior ejercicio. En definitiva, desde o noso punto de vista, pois son uns deportiños por aquí e outros por alá, que xunto coas importantes subvencións para a administración van dando para ir facendo sobre a marcha e sin financiación concreta o proxecto que este equipo de goberno leva vendendo desde fai varios meses, e que parece que mesmo ata condiciona a elaboración do orzamento municipal. Ante este documento, o orzamento, imprescindible, sen dúbida o máis importante para poder exercer unha vida normal do concello, nós non podemos mostrar máis que unha disconformidade con certos recortes que xa comentamos, con determinadas insistencias en algúns proxectos, como por exemplo a execución por fases do proxecto que xa foi rexitado por a institución de Deputación no seu día, e que na nosa opinión non vai a conseguir resolver a problemática real que existe no CPI, nin no seu entorno, nin nas entidades e asociacións que necesitan de máis espacio, nin da escola de música a hora de buscar un local onde poder ensayar ou trasladar o día de mañán á escola. Seguramente diredes que isto está consensuado con todas as partes e que ten unha aprobación ao 100%, pero bueno, todos somos conscientes de que tal consenso non é tal. O que sí que de verdade me chamou a atención, que tamén comentei nas comisións informativas, foi que despois de ter unha partida de 30.000 euros o ano pasado que resultou estéril, porque ben polas bases que regulan, ben pola pouca demanda, o que sea, quedou sen tocar. Este ano volveuse a sacar esas 30.000 euros e, que eu sepa, según nos informaron tamén, sigue sin haberse gastado ningún céntimo dela. Pensamos que chegados a este punto, que estamos en setembro, poderíase haber feito unha previo a este pleno unha modificación de créditos desa partida para incrementar, por exemplo, pues, as partidas que corresponden ás asociacións e clubes debido a ese aumento de asociacións e de clubes para compensar un poquinho a diferencia, ou para intentar sentarse coa agrupación e facer cumplir o mandato plenario que referín antes do ano 2018. Vamos a ver. Seguramente non sei dicir que, claro, que nós tampouco propuxemos alternativas e tedes toda a razón do mundo. Por ese motivo é polo que non vamos a votar en contra dos presupuestos. A responsabilidade que adquirimos coas veciñas e veciños de Ribadumia o pasado día 6 de xullo nos impide
votar en contra dun orzamento que permita o exercicio normal da actividade municipal, e ainda por riba no que nos non propuxemos alternativas ás propostas, que por tanto son as que hai, e non nos queda máis que acatadas. E se non nos propuxemos, ainda que as temos, foi por varios motivos, pero fundamentalmente porque non nos parece tiña apuntado que de risa, pero non é a expresión, non me parece tampouco de recibo intentar meter propostas a esas alturas do ano por la razón que explicaba antes, porque moitas veces as partidas estarán esgotadas, outras non se querrán tocar. Calquera proposta que fóramos a facer seguramente non iría adiante, algo que xa faremos con suerte para o próximo exercicio se son recibidas as nosas propostas. Vale, como diredes, dicir sempre costume neste Concello aprobar os presupostos ás alturas do ano, pero que sea costume non quere dicir que sea correcto. Todo isto, sumado a que, como xa dixemos antes, o orzamento non reflexa acordos acadados e compromisos adquiridos por este pleno, non nos deixa outra opción que absternos neste punto. Ainda así, como faremos chegar por registro de entrada nos tendeiros días, unha vez aprobados os presupostos, e para non demorar máis que os clubes e as entidades poden recibir o 25% das súas subvencións, faremos unha serie de propostas para destinar o importe sobrante de algunhas das partidas, solicitando unha modificación de créditos que si é de interese estudiar, pois sería lo que haceríamos. Gracias. ¿Algunha aclaración ou observación por parte do... Bueno, vou ser breve porque, en fin, para facer unha crítica así tan extensa e decir que te vas a abster, eu, como sí que me vou a abster, vou facer unhas observacións, pero vou ser breve. A cuestión é que efectivamente é un orzamento para 3 meses, porque estamos na altura do ano na que estamos, coincideu en este ano electoral, co cal xa marca pois, significativamente que vai ser un orzamento, sea como sea, para medio ano, coas dificultades que hubo tamén para aprobar un orzamento no seu momento, vémonos agora pois aprobando un orzamento para 3 meses. Entonces, si queremos facer críticas de que, pois por criticar que se poden facer críticas porque hai partidas de 1000 euros, eu creo que no seu caso, cando chega a conta xeral deste ano, pois se queremos facer críticas será onde hai que facelas, pois se gastou ou non se gastou o que se declaraba pois a intención política de gastar. A cuestión aquí nos trae agora é que temos un orzamento que, bueno, efectivamente hai un gran incremento nas inversións por parte da subvención do IDAE, do Ministerio de Industria, por parte do Deporense, que son 167.000 euros da Diputación para os arranxos no colexio, máis o Plan Concellos, que son casi 356.000 euros para obras no Concello elexidas polo equipo de goberno. Digamos que son, bueno, a min non deixa de satisfacerme que o Partido Socialista, que é quen controla estas administracións, este poñendo, non sei que porcentaxe, pero un grandísimo porcentaxe das inversións aquí en Ribadumia. Estou satisfeito por eso que non vou votar en contra deste orzamento, por suposto, polo que digo, porque é un orzamento para 3 meses, porque é un orzamento moi condicionado por eso, porque é un orzamento que ten unhas inversións que eu considero que van a ser moi positivas para este Concello. Son inversións que ademais que xa foron acordadas co Partido Socialista de Ribadumia estando no goberno no mandato anterior, co cal eu son o principal impulsor, o principal defensor, quero decir, deste tipo de inversións. Si destacar que, bueno, gustaríame que no vindeiro orzamento pois poder ver algunha partida, non digo tan grande como a do IDAE ou non digo tan grande como a de Deporense, pero algunha partida interesante da Xunta de Galicia á hora de afrontar algún gasto no colexio, que son os principais responsables das inversións que se teñen que facer en materia de educación. O Concello fai o que pode,
afortunadamente contou coa axuda financiera da Diputación, pero claro, sabemos que son competencias impropias que estamos asumindo. Entonces, bueno, ojalá no 2020 contemos nun orzamento con algunha subvención por parte da Xunta, a ver se os compañeros do Partido Popular poden cumprir o que dixeron en campaña, que parece ser que iba o Partido Popular a facer unha serie de inversións aquí no Colexio de Barrantes. A ver, esperaremos. Tamén me están chegando, pois, nas últimas semanas queixas de algún colectivo, de alguna asociación cultural que o que manifestaban os compañeros do Partido Popular, que non están pois de acordo con como está levando o equipo de goberno, o grupo de goberno, pois o tema das subvencións. A min gustaríame, non para este orzamento, porque este orzamento xa sabemos o que digo, que quedan 3 meses e está todo como está, pero bueno, si hai ese malestar, si hai esas diferencias, pois todos os que estamos aquí sabemos que un equipo de goberno pois ten que escoitar a esa xente e terá que pois tomar unha decisión si hai unhas demandas dese tipo, non? É ben certo que os convenios moitas veces se firman fai moitos anos, e a mellor as condicións actuales pois non son as que eran cando se firmaron os convenios, pero bueno, o que digo, eso quedará para, supoño, para o ano que ven. E aí tamén estaremos nós, pois, como é a nosa obriga, pois, fiscalizando e controlando un pouco o que se fai. E despois, por apuntar un solo detalle, o tema dos contenedores, efectivamente, é unha inversión importante, son 30 e tantos mil euros nos cubre contenedores de Barrantes. Efectivamente é unha obra demandada, unha inversión demandada, é unha inversión que queda ben, que a mí me gusta, me parece correcto invertir neso. E tamén unha subvención da Diputación Provincial. Pero tamén temos que ter en conta o tema da seguridade cos contenedores, xa o temos falado o alcalde en moitas ocasións no mandato anterior, o tema da seguridade dos contenedores nas carreteras, que son tamén, bueno, digamos que en Barrantes é unha cuestión máis ben estética ou de orden, de espacio, nas carreteras pois tamén é unha cuestión de seguridade vial. Entonces, bueno, nun vindeiro orzamento tamén esperamos ter pois unha maior inversión neses sujeta contenedores. Por lo demais, nada máis, absternos por esos motivos que dixemos, esperar que é a intención de calquera grupo de goberno ter uns orzamentos no ano que ven, pois, como todos queremos sempre, pois en tempo e forma, dentro das posibilidades do Concello. Gracias, Pepe. Alguna anotación ou observación por parte de Somos Ribadumia? Bueno, boas tardes. Nós, como habíamos feito unha serie de propostas que nos tiveron en conta, así que temos que explicar a nosa postura con respecto ao orzamento e con todo feito. Porque hai unha cuestión, tampouco é certo que os orzamentos se traian sempre en setembro. Non é a cousa así. Non se traian en xaneiro, pero tampouco se traian en setembro. Este é un orzamento moi pouco habitual porque o retraso non ten nada que ver con cuestións administrativas, senón con cuestións meramente políticas. Porque o documento xa estaba preparado en xaneiro e, de feito, houve unha comisión informativa xa e estaba para levarse a pleno. O que pasou foi que nós presentamos unha serie de propostas para incluir no documento e a partir de aí, pois, o partido mayoritario, que é de Independientes por Ribadumia, considerou que esas propostas, pois, eles non vían que deberan ir no orzamento e provocaron o bloqueo do tratamento do orzamento en xaneiro. As nosas propostas incluían, entre outras cousas, un aumento nas partidas de axudas ás diferentes entidades sociais, culturais, tamén os clubs deportivos e a escola de música, entre outras cousas, depois cousas pequenas, máis ou menos discutibles. E, bueno, o que pasou foi que Independientes decidieron retirar ese punto da orde do día cando se iba a debatir en pleno un par de días antes. Isto foi a finais de xaneiro. Non supemos nada hasta 2 semanas despois que nos chegou unha contraproposta de Independientes onde en principio non aceptaban as nosas propostas, pero despois sí a condición de que se eliminaran as limitacións e as remuneracións políticas. Vou citar textualmente. Por lo tanto, para poder incluir estes investimentos no presuposto como tal, os investimentos a nosa proposta, o Grupo Municipal de IR propoñemos que se teña en conta a adopción das seguintes medidas, que os 86.000 euros, que era a cantidad que nós inicialmente prevíamos,
que faltan para poder levar a cabo estes investimentos se sufraguen a cargo das seguintes partidas: retribucións básicas de altos cargos, a seguridade social dos mesmos, dietas de asistencia a plenos, dietas de asistencia a xuntas de goberno, dietas a comisións informativas e outras remuneracións de partidos políticos. Justificábano e expoñían esta contraproposta. Ben, nos estudiámola e o 25 de febrero respondemos aceptándolla, a pesar de que era un pouco ridículo a 2 meses antes das eleccións falar das liberacións políticas, porque o novo goberno que entrara podía cambiar as liberacións perfectamente, pero nós, a pesar de que era un pouco tonto facerlo así, decidimos aceptalo e aceptámoslo. Sin embargo, Independientes non lle valeu que yo aceptáramos e bloqueou o tratamento do orzamento e calquer tipo de negociación, co resultado de que agora chegamos a setembro, faltan pouco menos de 4 meses para acabar o ano, e cando tiñamos que estar aprobando o resultado contable de 2018, estamos aprobando un documento presentado injustificadamente tarde, porque leva feito desde xaneiro, temos goberno desde xullo, co cal en xullo se pudo haber aprobado, porque ademais pois, hai unha maioría absoluta que lle permite a Independientes aprobarlo por vía do rodillo o documento que eles consideran que é o que vai a pasar, porque para ter este documento hoxe aquí non houve máis reunión cos partidos de oposición, ou por menos con nós, que a mínima obligación de levarlo á Comisión Informativa. E isto é exactamente, por cierto, o que facía o Partido Popular cando gobernaba, chegar o día antes do pleno. Este é o documento, señores, se lo quieren bien, e se non, tamén. Co cal, pouco a pouco, vamos vendo o problema das maiorías absolutas, que é que os partidos empezan a saltar as súas caras feas, pasa en todos lados, non é nada tampouco malo. E neste caso, bueno, remarcar a deslealtade cando se estaba no goberno de quen lle dou as costas a quen lle axudou a chegar á silla, en canto tuvo oportunidade, algo que nos parece un pecado soberbio, porque a vida dá moitas voltas e somos todos bastante novos e ainda temos moito que andar. Ben, ímos a votar en contra, pero non ímos a votar en contra porque o documento non sea realista e non sea adecuado. Como decían os meus compañeros antes, a estas alturas do ano o documento é pouco máis menos que un documento de gastos e ingresos. Tampouco porque non recolle as nosas propostas no seu conxunto, pois moitas delas eran cuestións que nos prevíamos que eran importantes, que o equipo de goberno que entrou pode decidir que poden esperar e que non sean tan importantes, e nós nese sentido pois vamos a seguir sendo igual de leais a quen goberna e non vamos a andar a discutir por esas cuestións. Pero hai outras que nos parecen inaceptables, como que na situación actual económica deste Concello, que vai ben, logo do aumento que nos últimos 3 anos tivemos no número de entidades culturais deportivas e sobre todo sociais, se manteña as mesmas partidas do ano 2016, que, por certo, foron as partidas creadas polo Partido Popular na legislatura anterior, gastáranas ou non as gastaran. Esa partida non se moveu en o mellor 7 anos. A nosa proposta a este respecto era, e sigue sendo, porque ainda se pode facer, subir 4.000 euros a partida de entidades sociais. O grupo que máis aumentou. No 2015 había 3 entidades e este ano van a repartir cartos entre 8, se contín ben. 2.000 euros para as culturais e outros 2.000 euros para as deportivas, que, como dixeron outros compañeros meus, ademais de aumentar o número de entidades, están facendo un esforzo enorme e quero facer unha especial referencia efectivamente aos clubs de fútbol. Hai 10 anos, ni unha sola muller de Riba do Mias xogaba profesionalmente ao fútbol, e hoxe en día hai varios equipos. E iso, os orzamentos municipais teñen que recollelo porque sabemos que é un esforzo e sabemos que é un esforzo económico. Eu non digo que teña que haber unha axuda específica ao fútbol femenino, pero sí que hai que recoñecer aos clubs deportivos o esforzo que están facendo. En total, 8.000 euros, únicamente 8.000 euros. Unha cantidad máis que razonable, que o equipo de goberno actual pois non o tuver en conta, nos parece de recibo, porque ademais hai actualmente algunha partida que quedou no orzamento que non se vai a gastar no que estaba pensado porque o arquitecto xa non está, por exemplo, e con esa partida ahora mismo podíamos aquí acordar mover estes 8.000 euros e favoreceríamos enormemente as entidades culturais, deportivas e sociais que o merecen, e eu votaría a favor. Ben, por outra banda, tamén nos parece bastante inadmisible que habendo un acordo unánime, como dicía compañeros do Partido Popular, unánime, para mellorar o convenio coa Escola de Música, o orzamento non recolle nin siquiera a intención de levar a cabo ese acordo. Que dende a aprobación en pleno de junio de 2018, nin a concellera responsable no seu momento, nin a responsable agora, nin ningún membro do actual equipo de goberno teñan dado ningún paso para facer efectivo este acordo, é vergonzoso e irresponsable e é desleal cos acordos plenarios, coa democracia e coa Escola de Música e cos pais e nais deses nenos.
E non vou falar da nosa proposta neste sentido, que supoñía aumentar 5.000 euros, porque non ten por que ser esa proposta, podía ser outra cantidad, que, por certo, está moi ben justificada, porque esa proposta viña acompañada, cando se presentou o Concello, dunha proposta de novo convenio consensuada coa Asociación por a Escola de Música, porque nós sí nos reunimos con eles e sí fixemos o noso traballo, pero, bueno, o goberno ten aí, e nin mira para ela, nin parece que quera reflexar no orzamento a súa intención de cumplir o acordado, algo que para nós debería ser así, pois os acordos son para algo. Entón, polo tanto, vendo a falta de vontade de chegar a acordos de ningún tipo e que, polo que se ve, os independientes, señor alcalde, pretenden marcarse un Pedro Sánchez e que nos deamos a nosa aprobación así porque sí, lamentamos dicir que non podemos facelo. Non sei que estamos ao lado da xente, non sei que estamos ao lado dos clubs, ainda que non vayamos todos os domingos ao palco, e estamos ao lado das entidades e ao lado das nais e dos pais da Escola de Música Municipal. Nós sí, igual que estuvemos sempre, e traémoslo aquí, dicímolo, e dispoñémoslo con feitos. Estes orzamentos non supoñen nese sentido un avance. Obras fanse todos os anos, hai que pagalas, e as subvencións veñen para eso, e está ben que se faga, e é responsable do equipo de goberno decidir as súas prioridades. Non se non vou entrar, pero hai cuestións que non podemos aceptar e, polo tanto, vamos a votar en contra. Alguna aclaración máis, Enrique? Alguna aclaración? Sí. Vamos. Ahora sí está. Me interesa. Bueno, no, vamos a empezar por el final. Vamos a ver. Efectivamente, para aclaración tamén do caso que toca a Ramiro, vamos a ver outra vez. Os presupuestos, a primeira proposta dos presupuestos entregouse en xaneiro de 2019. Desde xaneiro de 2019, evidentemente, claro que tivestes. Vale, quería que se vise precisamente para ver como alguén minte descaradamente. A ver si se pode ver. Si non leo eu, non hai problema. Entonces, en xaneiro de 2019 presentouse unha proposta de presupuestos que prácticamente é o que está aquí. Houve algunha pequena modificación porque pois houve que meter, por exemplo, o plan este de novo empleo da Deputación. Tivemos que meter tamén o tema da... cal foi o último renting que tivemos que poñer do que non me acordo? A parte das fotocopiadoras, tivemos que incluir o dos desfibriladores, é dicir que se comprar ou non. El sistema de renting, desfibriladores, actualizáronse todos para tanto os campos de fútbol como para o xinasio e as instalacións do Club Náutico o Muiño, e aparte tamén se contratou o mantemento do desfibrilador que ten Protección Civil, que a Xunta no seu momento cedeu, pero despois o mantemento tense que ocupar o Concello. Entón, houve unhas pequenas modificacións sobre un presupuesto que prácticamente mantiña a forma dos 3 últimos anos anteriores, e co investimento todo que ten aprobado e consensuado en Xunta de Goberno. En Xunta de Goberno na que participaban tanto PSOE como Somos Ribadumia. Entonces, lógicamente, sorprende moito determinadas cousas. A pena non, pero leo, non teño ningún problema. Entonces, esa primeira aclaración quere dicir, eu podo entender que vos entrastes en xuño, pero os vosos compañeiros de antes si tiñan o presupuesto, sí, pero o problema como paso os documentos, necesito un pen. Sí que se entregou, sí que houve tempo para facer modificacións, para facer modificacións, incluso admitir propostas. Despois hai que ver si esas propostas se encaixan ou non, pero de entrada tempo sí que houve. Entonces, lógicamente aí sí que houve tempo. O presupuesto non se presenta, o sea, o presupuesto entregouselle na Xunta de Portavoces, o sea, convocouse e entregouselle a todas as forzas políticas, pero alguén se cabreou. Entonces, alguén se cabreou, vamos a poñer aquí intimidades, pero resulta que non podía ser, e entonces, efectivamente, presentou unha proposta por registro da que non falou, e da que non falou
entre outras cousas sí, porque pedía determinadas cousas, pero un dos principios fundamentais dos presupuestos, é dicir, cando están elaborados e entregados a todas as forzas políticas, é que os números teñen que cadrar, é dicir, ten que haber tantos ingresos como tantos gastos. Tantos ingresos, tantos gastos. E nesa proposta, que vos podo enseñar despois se isto dá funcionado, nesa proposta había un descuadre de 80 e pico mil euros, máis ou menos. Non, quería gravar todo, pasar todo para outro pen. Esta carpeta, 2009-0905. No, esta que está fixa. Esa mesma. Entonces, evidentemente, xa que o presupuesto entregado non é momento de presentar unhas propostas que son admisibles todas. Entre elas, por exemplo, presentaba así subirlle a agrupación musical de 10 a 25.000 euros, así, sin máis. Pero claro, o problema é que nos dicía así, saca o sueldo o aparejador, saca o sueldo o outro técnico, pero despois para o resto dos investimentos había 80.000 euros que non dicía de onde sacábamos, porque o fácil e máis en campaña electoral é prometer que vou facer e dicir que vou dar. O difícil é cuadrar as cuentas e o mellor poñer cara de póker cando ti queres dar pero non podes. Eso é o difícil. O fácil é prometer, pero bueno. A convocatoria de comisión informativa non se chegou a celebrar, é dicir, simplemente se anulou. Por lo tanto, xa empezamos por aí coa primeira mentira. A segunda mentira é que non aceptou é dicir, a contraproposta que di que nós lle fixemos do sueldo. Iba a ler porque tiña aquí textualmente, é dicir, mantemos a nosa proposta original. Eu entendo que manter a nosa proposta original é que non movo ninguna coma nin punto. Eso que entendo eu. Pero bueno, ao mellor eu entendo mal. Respecto dos soldos, efectivamente, unha das cousas que dicía era, nese escrito, unha das cousas que se dicía era que IR xa consideraba que iba a ganar as eleccións, estamos falando en xaneiro ou febreiro, e entonces, claro, xa contaban que podían facer o que quixeran cos sueldos hasta final de ano. Non, señor, é dicir, propúxose tanto o sueldo do alcalde como do concelleiro liberado, os dous, non só do concelleiro liberado, que se dedicasen a esas partidas, máis outras partidas que vos iba a enseñar, pero bueno, a ver se funciona isto. Entonces, a cuestión é que cando se propuxo dos sueldos, a resposta foi, eso é demagoxia. Nós temos un pacto de goberno e o pacto de goberno hai que mantelo. E o resto é demagoxia. Polo tanto, nada de nos IR bloqueou e IR non aceptou. E Pepe está que o pode dicir. Vale? Bien. É dicir, non é a palabra dun contra do outro. Respecto, e isto tamén quero responder en parte á proposta que fixestes desde o Partido Popular, que evidentemente xa se vos comentou na comisión informativa. Vamos a ver, o tema, todas as asociacións, por un lado, e todas aquelas entidades que apostan polo deporte feminino, lógicamente son de apoyar, son de alabar, porque ahora mismo son punteiras, es decir, lógicamente son punteiras. Aquí, neste mesmo salón de plenos, convocamos a todas as entidades deportivas, xa lo comentei outro día na comisión informativa. Nesa reunión, porque nós, ten razón, nós normalmente intentamos consensuar. Consensuar non quere dicir que todo o mundo estea de acordo, claro, é dicir, é o que di a maioría. Entonces, nós intentamos sempre consensuar. É moi raro que nós fagamos algo porque sí. Normalmente ten unha explicación porque se falou con uns ou con outros. Cal é a cuestión? Nesa reunión que houbo para tratar as bases, porque, Ramiro, aí sí que te equivocaches nunha cousa, e é que, bueno, despois vexo porque, sí, é dicir, cando te referías a que houve críticas de algunhas entidades porque teñen máis fichas, teñen máis socios, é dicir, nas bases establecese un número máximo de puntos por. Entonces, o primeiro que temos que facer en tal caso, xa lo dixen outro día, é cambiar as bases, que nós nunca nos opuxemos a ter reunións para cambiarlas. De feito, cambiaron o ano pasado, e sempre con propuestas acordadas por todos, que non pode ser
é que uns queiran que esta botella este aquí, e porque uns queren que esta botella este aquí, a maioría din que ten que estar aquí, pois teñamos que facer o que queren uns. E nesa reunión, todas as entidades decidiron con nós que non se iba a facer discriminación positiva no tema da muller. E máis, quen defendeu eso foi unha muller, e non era do equipo de goberno, era unha muller dunha entidade deportiva, que precisamente elas o que dicían era que eu o que quero é que me consideren igual que os demais, eu non quero que por ser muller me favorezan. Entonces, esa foi a reunión, e nesa reunión se acordou eso, e xa falamos, eu o escrito, estive mirando se había algún escrito particular o do mío non vou ter aquí, Vane, bueno, senón despois vémolo, non pedían xustamente o tema da suba, pedían que se tivese en conta o tema do feminino, que se puntuase máis as directivas que tiñan mulleres no equipo, pero nesa reunión o que se acordou por consenso foi que non. Bien, respecto do arquitecto que non está, xa Dolores comentou na comisión informativa que esa partida non é solo para o arquitecto, que aí hai outras facturas que entran de gastos de urbanismo, e non é solo do arquitecto que non está. En relación ao tema de que temos unha baixada en urbanismo, efectivamente, por desgracia, porque sempre que hai unha baixada de ingresos, sobre todo no que se refire a construción, pois, oye, a verdad que si entran ingresos no inicio, quere dicir que se construe, quere dicir que se hai traballo, pois baixou é unha estimación que se fai sobre o que se recibiu ano pasado, vale? Non quere dicir que a final de ano haxa máis ou non, por eso vos dicía eu antes que os presupuestos intentan ser estrictos sobre o que se cobra do ano anterior, pero que se baixara esa partida en urbanismo, que creo que se baixaron 1.000 euros, 2.000, máis non quere dicir que os técnicos que están no Concello estean de brazos cruzados, porque os técnicos, entre outras cousas, que foi tamén comentado na comisión informativa, aparte de todos os proxectos para todas as obras que están facendo, aparte de esos técnicos, por exemplo, tamén se dedicaron a legalizar a situación dos veciños dos cementerios de Leiro e Ribadumia, non sei se algún de Lois, que tiñan pois as escrituras sin facer, bueno, un dos técnicos dedicouse tamén a eso. Outro técnico, que é o que se está dedicando fundamentalmente a facer o inventario municipal, é dicir, un inventario municipal que é obligatorio por lei, e o que temos actualmente do ano 54. Que Martín? Vale, perdón, Martín. Entonces, lógicamente os técnicos non están solo para o tema das obras. Aparte, temos previstas un par de modificacións puntuais. O tema da pousada, a iglesia, o convenio, eso tamén requiriu asesoramento técnico. De feito, desde a bancada na que estás ti, aquí en pleno asegurouse que os terrenos da pousada estaban como tiñan que estar. E ahora mismo todo o mundo pode comprobar que se está movendo o que é o límite do terreno, que a Diputación está facendo un muro xusto por donde tiña que ir. O vial vai a partir de aí, non como estaba realmente. Entonces, é dicir, todo eso implica traballo técnico. Vale? Bien. Respecto dos gastos que non se considera que debíamos sacar de aquí para poñer ali, eu, por exemplo, hai unha cousa que eu coñecino, confeso, hai menos dun mes. Resulta que chegou unha factura ao Concello de casi 6.000 euros. Ostras, concepto da factura, gastos polo punto morado. Ostras, 6.000 euros. Entonces pedimos aclaracións, lógicamente. Xunto con ese punto morado, o ano anterior pagáramos 10.000 euros polo programa Conta Comigo. Eu son a primeira, como muller, como concelleira, como que irades, que apoia todas esas iniciativas. Faltaría máis. É dicir, todas están ben. Ahora, o que non pode ser é que se gasten determinadas cantidades de cartos, o meu entender, e incluso entender de algún membro de Somos Ribadumia, de forma exagerada, que non teña xustificación. Claro, despois pedimos, a resposta da persona foi, está aprobada, o presupuesto está aprobado.
Se o presupuesto está aprobado e firmado por quen naquel momento exercía ese labor, hai que pagalo. Pero todo o mundo ten que saber que os voluntarios do Punto Morado cobraron 0 euros, pero houve dous técnicos que cobraron a razón de 540 euros día. Vale? Entonces, o mellor esas cousas tamén hai que dicilas. E o mellor dai sí que se podían sacar cartos para outros sitios. Pero bueno, evidentemente non ximos manter, porque consideramos que é importante, de feito a Diputación ahora mismo tamén vai nese camiño, pero o mellor hai que mirar ben onde se gastan os cartos. E non, pois o mellor, favorecer, non quero dicir aposta, nin a propósito, nin con beneficio recíproco, determinadas pois, empresas privadas, vale, que eses cartos podían ir para outros sitios. Bien. Respecto do gasto de personal, queríamos tamén dicir que, vamos a ver, nun presupuesto, a ver se me entra, houve unha suba efectivamente de 2% máis menos, creo que foi o que subiu, pero queríamos mostrar a porcentaxe onde se vía que, aínda que ese presupuesto en personal subiu, tendo en conta que ahora mismo vamos a contratar a 2 personas polo plan da Diputación o teu primeiro emprego, que antes eran gratuitos absolutamente e agora realmente hai que pagar unha parte dese custe, vale? Fixadevos aí, a ver se se ve, e se non digo luego. En personal, o gasto relativo ao ano 2000, se vos fixades nas columnas do medio, o que está aquí, ese é o gasto personal, vale? 2014, 15, 16, 17, 18, fixadevos o que supón no presupuesto o gasto de personal. É dicir, houve unha baixada de 5 puntos con respecto ao que é o presupuesto. E o mismo no gasto corrente. É dicir, en cambio os investimentos como vedes, por esas subvencións e porque se gestionaron esas subvencións, as subvencións non veñen solas, pois por eso votar en contra o de absterse, podo entendelo, pero bueno, votarlo en contra, aparte, un presupuesto que, como podedes ver aquí, sigue a tendencia, por exemplo, fixade os servicios sociais, 2017 314.000 euros, siguen subindo os presupuestos de servicios sociais, siguen subindo os presupuestos en emprego, siguen subindo os presupuestos en educación e en deporte. É dicir, a ver, votar en contra dun presupuesto así, pois bueno, vale, cada quen coa súa conciencia. Vamos a ver, outra cousa, respecto da reducción do presuposto en mantemento, a ver, hai cousas que é mantemento e hai cousas que requieren un investimento que máis que simplemente mantemento, é dicir, o desgaste do piso, que dicía, condensación, eso non se arregla ni con 1.000, ni con 2.000, ni con 3.000 euros, é dicir, eso implica un investimento, entonces non ten nada que ver coas partidas de mantenimiento. Respecto, tamén comentaches algo sobre unhas obras que se deixaron a medias no campo do Uña. Eu penso que houve unha subvención, esa subvención invertiuse nesa obra, que era o que daba subvención. Sí que é certo que hai o compromiso que houve desde antes das eleccións e se sigue mantendo de que se vai a... Vale, só faltan os desagües, dime má. Pero bueno, quero dicir, hai o compromiso e se vai facendo, é dicir, o que non pode facer é que se pida que se fan as cousas de hoxe para mañán, pero bueno, vaise facendo pouco a pouco. Respecto á modificación do crédito, e aí creo, non sei se o que vou dicir é certo ou non, pero eu creo que sí, é dicir, respecto aos 30.000 euros estes que dicías tamén de cambiar para as outras asociacións, é unha axuda que se aprobou no seu momento para axudas a emprendedores e empresarios, vale, certo é que o primeiro ano non houve ninguna solicitude, vale, certo é que eses cartos non quedaron aí, eses cartos dedicáronse a outros gastos que se poden dirixir das partidas. Este ano volveuse a solicitar, o sea, volveuse a aprobar que, vale, o primeiro ano non funciona, vamos a aprobar un segundo. Se este ano volven a quedar desertas, asegúroche que para o ano, aínda que nos presupostos se nos critiquen porque quitamos, vaise quitar, porque lógicamente non interesa, pero vamos a dar un marxe de confianza. E non te preocupes que eses cartos vanse gastar nas partidas
que non sei como se di, Dolores, xurídicamente lle corresponde, non sei exactamente como se di de forma técnica. Agora, o que non se pode, creo, é facer unha modificación de crédito sin ter o presupuesto aprobado. Ou si? Claro, que primeiro temos que aprobar o presupuesto e despois poderás propoñer que eses 30.000 euros vayan para aí, sí. Pero sigo, Sí. E non dixen de facer unha modificación de crédito previa aos presupuestos. Estou dicindo que non introducimos unha serie de medidas que faremos chegar para, unha vez que estén aprobados, que se desbloquee pero vale, bien, a situación, despois sin problema. E, por último, vamos a ver, respecto das aclaracións que dicía Pepe, sí, orzamento para 3 meses, evidentemente, pero o que vos dicía antes está feito entregado desde xaneiro de 2019 e os cambios foron mínimos, pero mínimos, e máis, nun dos cambios recolleuse unha das propostas que fixo Somos Ribadumia, o sea, mínimos. Respecto dos investimentos, si é certo que tanto de Porrense como IDAE son gobernos socialistas, vale. Primeiro, hai que solicitalos. É dicir, para a maior parte dos concellos foi moi cómodo polo IDAE esperar a que a Diputación solicitara e todos vamos coa Diputación. Nos, gracias aos traballadores, que a voluntad política existe, pero fundamentalmente foron os traballadores, e senón que diga Dolores, e ti sábelo ademais, que estiveron aquí hasta 36 horas seguidas a ver se entraba, porque había os problemas informáticos que sabedes que había. É dicir, si é certo que nos dan os cartos, pero tamén hai que solicitalos e gestionalos. A todo isto aproveito, xa que os sacache o tema, aproveito para que lle recordes arriba que temos pendiente o tema do Monte do Castro, que seguimos esperando a que nos dean a última parte, que é a que falta, que é a da parte exterior. E o tema de que o tema dos contenedores, é dicir, non é por poñer máis bonito Barrantes tampouco, é dicir, hai unha partida para suxeita a contenedores, que xa dixen que estaba repartidos polas parroquias, non dá para todas, porque non é moito, pero bueno, vanse poñer en varios contenedores. Ahora mesmo está parado o procedimento por algún problema administrativo que non sei cal é, pero vanse poñer polas parroquias. E para aí sí que non me vale o de que é unha subvención da Diputación. Ainda que está no plan concellos, o que se cansan de repetir desde a Diputación, e se non Vanessa que mo correbore, é que é o que nos toca. E máis, é dicir, non lo poden quitar, por decirlo de alguna maneira. Eso é o que nos toca por ser o Concello de Ribadumia. Entonces, vale, é como, entón, o Estado danos 850.000 euros ou a Xunta 400.000. É o que nos toca. Non é que nos dean ni máis ni menos. Antes era de outra maneira, agora é así o que nos toca. Pero que, por exemplo, o tema dos trofeos, antes dábanos os trofeos. Agora, sabes que nos din? Xa vos damos o plan concellos. Entonces, a ver, si é certo que o de Porrense veu pola Diputación, perfecto, tampouco nos deron o CTI, pero bueno, vale. Si é certo que o IDAE é algo que é do goberno do Estado, que agora mesmo está gobernando o PSOE, pero bueno, os agradecementos, sí. Ahora, que nos digas que o tema do suxeito a contenedores, gracias á Diputación, pois vai ser que non, non sei se me olvida algo máis. Si, queríamos enseñar para que non queden dudas. Vamos a ver, antes tiño aberto, eu creo que estaba proposta de Somos. No, eu quero que vexa todo o mundo. Non quero que espera. Non vamos a ler todas de que. Vamos a ler xusto o sitio onde ti dicías que aceptaches a nosa proposta. A última página. Non vamos a última página. Bueno, non sei se está na última página. Ahora che digo, con respeto, xa ves que moita letra, bla, bla, bla. Vamos a ver. Pola nosa banda, vedes aí, xusto despois do guión. Aquí, por aquí. A ver se o podo ampliar máis. Igual, sí. Más. Pola nosa banda, pode ser un pouco máis atrás. Pola nosa banda, por todo o expresado, mantemos, se eso é do final, supónse que o que dixo ao final será máis certo que o que dixo antes, digo eu. Pola nosa banda, por todo expresado, mantemos a nosa proposta orixinal con todas as contías. E quero enseñar, precisamente,
Bueno, excepto o da Escola de Música, donde propoñemos finalmente incrementar a contía de 10.000 a 15.000, porque inicialmente, tamén quero que se vexa, 25.000. Enrique, que o está lendo todo o mundo, tío. Sí, 25.000, ¿no? Enrique, 25.000. que pon aí? Eso vou enseñar. Onde, claro, e ahora propoñemos reducilo a 15.000. Vale. E ainda estábamos en campaña, sorprendentemente. Proposta de IR. Perdón. Proposta de Somos. Xa me confundo. Isto era o que propuña, Enrique, en representación de Somos Ribadumia. Como vedes, efectivamente, o que el dicía, subirlle ás entidades, subirlle ás asociacións 2.000 euros a todas as culturais, 4.000 euros ás sin ánimo de... Perdón, as sociais, que aparte olvidouse de que aparte desas cantidades había outras, pero bueno, vémolas despois. Pro Escola de Música máis 15.000, as entidades deportivas máis 2.000, rebaixar o que dicía efectivamente, entón aí as modificacións entre o que subo e o baixo quedaban en 2.000, pero tiñamos que incluir todas estas partidas. 94.000 euros, cun presupuesto xa cerrado, xa consensuado en Xunta de Goberno, os investimentos. Desaxuste do presupuesto, 92.000. Eu podía presentar o presupuesto con ese desaxuste, Dolores? Con máis gastos que ingresos? Non. Vale, pois xa está. Gracias, Pilar. ¿Alguna aclaración o observación por parte do Grupo Popular? Por parte do Partido Socialista, Pepe? Principalmente porque non tiña pensado volver a intervir, pero bueno, efectivamente os trofeos Isabel. ahora cambiou o plan. Sí, pero... O plan que había antes, con a institución de Louzán, durante moitos anos, era, ti levabas trofeos e eras do PP, se non eras do PP, tiñes que poñer a fila, e ainda algúns do PP tiñen que poñer a fila tamén. Nós non éramos de Louzán, efectivamente. Entonces, o plan cambiou. Agora, se non me equivoco, hai incluso unha línea na que se poden pedir trofeos por aí, se non me equivoco, non estou tan preciso neso, pero sí, porque técnicamente xa nos lo dixeron máis dunha vez que efectivamente se poden pedir trofeos por unha liña do plan concello en vez de pedirlos por separado. Bueno, as entidades o plan cambiou, renunciar ás axudas. O plan cambiou, agora son os concellos os que, como te dixo, efectivamente, por lei nos toca, por lei non, por regulamento da Deputación, nos toca unha cifra concreta que non somos nós, o sea, o tipo de goberno, o grupo de goberno que toque, ten todo o dereito a administrarlo según o convenio. Pois en xuxeita contenedores, en trofeos, en libros, en asfalto, no que ti queiras, dentro dunhas condicións. Antes estamos fartos de saber que non era así. Cando gobernaban aquí os compañeros destes compañeros que temos aquí para a redundancia, a ver se había suerte que chegaban os cartos e a ver como era. Agora temos unha seguridade, ao menos, de que ano tras ano cada concello sabe o que dispón, cada concello é libre para gastalo independentemente da cor política de cada concello, porque incluso hai alcaldes do Partido Popular que están ben contentos con este plan. Entonces, bueno, efectivamente ningún plan é perfecto, hubo cambios, eu creo sinceramente que hubo moitas melloras, e a mellor sí, efectivamente, pois hai cousas nas que se perde certo margen de maniobra, pero o cambio, aparte de moito máis democrático, moito máis eficiente para os concellos. O tema de que son gobernos socialistas os que dan estas subvencións, eu teño que dicirlo. Eu son concelleiro socialista e teño que dicirlo. El tampouco minto, nin digo nada fora de lugar. Cando me dis que foron os traballadores os que conseguiron esa subvención, efectivamente, así foi. E xa o dixemos nun pleno, cando se dou conta da adhesión, de que se nos daba a subvención do IDAE. Así se dixo. Precisamente nun mandato no que o Partido Socialista tamén estaba dentro do goberno. Entón, son o primeiro en reconocer, en defender que foron os traballadores os que conseguiron a subvención. Pero, como ben dis tamén, ten que haber unha voluntad política de iniciar o trámite, de estar pendiente de que pendientes están os traballadores que te avisan e ti eres o que como político decides se será luz verde esta tramitación ou non. E aí creo que foi un éxito de todos, precisamente, o sea, principalmente dos concelleiros que estaban ao cargo deso, ao cargo desas áreas,
pero, sin igual a dúdas, é un éxito colectivo do goberno completo do mandato anterior. E iso leva a pensar que me parece bastante lamentable que xusto neste momento que estamos debatindo un orzamento que non ten moito recorrido político, porque son 3 meses de orzamento, estarnos botando pedras uns a outros, jolín, cando aquí xente que está discutindo, pois estábamos todos nunha mesma mesa negociando un orzamento. Igual era máis conveniente pois aportar algo ou non sei, eu desde o meu punto de vista político prefiro absterme nun orzamento que en gran parte eu traballei, eu fui un partícipe do que se negociaba, do que se falaba, do que pasaba por diante miña. E agora, por que eu me absteño? Absteño porque non son partícipe dese orzamento, entonces non podo votar a favor. Non podo votar a favor dese orzamento porque non é un orzamento no que un concelleiro do Partido Socialista este metido dentro. Agora, votar en contra como fai Enrique, a decisión é libre, por suposto, ten plena legitimidade como concelleiro a facelo, pero estamos votando ahora aquí as culpas de quen bloqueou a quen e quen propiciou que o pleno este aprobando o orzamento en setembro, en vez de haber aprobado en maio, en marzo ou en abril. Bueno, en fin, eu creo que non procede demasiado, pero bueno, simplemente decir eso. Enrique. Bueno, eu considero que sí procedía. Porque se houbera outra, se as cousas foran de outra maneira, houberemos tido orzamento en xaneiro. E isto, aquí estaríamos ahora discutindo outras cousas. Eu creo, Pili, certas acusacións se as vas a facer fainas, pero fainas convencidas. Acusar a nadie do anterior equipo de goberno de favorecer a unha empresa é algo moi delicado. Perdona, que dixen? Favorecer. No, sí. Es que non se interpretase con... Bueno, non hai problema, que está grabado. No, Enrique, non me vas levar ao teu terreno, non. Eu? No, Enrique, non. Bueno. Eu eso non o dixen, perdón. Vale, pois se non o dixeches non pasa nada. Non pasa nada. En calquera caso, que me corrija Dolores, que podo errar e podo estar equivocado, pero eu diría que para solicitar a axuda para o punto morado este ano, anos anteriores, e para as políticas de igualdad, primeiro, previamente, ten que ir a Xunta de Goberno a proposta, e aprobouse en Xunta de Goberno. Ben? Eu non sei hora de memoria, cantas horas, cantas non horas, e canto tal. Eu creo que a maior parte do presupuesto se iba nas horas de formación, non de presencial. Non sei, Teño aquí, podo enseñar. Pois xa o miraremos. Xa o miraremos. Si, eran moitas horas de formación, xa o miraremos. En calquera caso, no seu momento, o que eu mirei no seu momento, que non sei se é a factura que vos pasaron, se é un orzamento que eu mirei. O presupuesto firmado por ti. Si, o presupuesto firmado por mí, sí, pero eran horas e teñen o seu precio por hora. A mí me parece moi razonable. Pode non serlo. Eran 12 horas. 540 euros. Bueno, defendo vos profesionales como. Bueno, non sei, o mellor fora dai. A ver, hombre, efectivamente, estamos en setembro. Nós fixemos a nosa proposta en xaneiro. Sorpréndome, e vaime seguir sorprendendo, porque supoño que escotarei nos próximos anos, que sempre é o mesmo argumento. Se sacas aquí, tens que poñer ali, se pos ali, sacas ali. Eu non era concellero de contas, nin o son agora, non era a miña responsabilidade, como non son agora o que está no goberno. Nós facemos unha proposta. Se o equipo de goberno actual ou anterior, ou quen sea, quen lle corresponda, quere incluíla, busca a maneira. Eu dimos unha fórmula e un pouquiño. Se non se quere incluir, non pasa nada. Aquí estamos para defender as nosas posicións políticas, non hai ningún problema. Sobre o que dixeches, me leches unha parte dun papel, e a mí gustaríame que o leras ben, joder, porque senón, efectivamente, todo é interpretable, ou mellor o que nós interpretamos non é o que interpretaxedes vos, tamén con a chamada de teléfono arreglábase, pero bueno, a vosa proposta foi incluir a nosa proposta, por lo tanto, nos podíamos manter, sempre cando renunciáramos ás retribucións básicas de altos cargos, dixen antes, que eran 50.000 euros, a seguridade social dos mesmos, 17.000 euros máis, dietas a plenos, 8.000, dietas de asistencia a xunta de goberno, así tamén sabemos o que vai costando todo isto que temos aquí, 2.500, dietas de asistencia a comisións informativas, 3.000, outras remuneracións de políticos, 5.000, 86.000 e pico de euros. Ben, era a vosa proposta que aceptaba de noso, se non aceptábamos isto. E tú dices que non aceptamos. Vale? É interpretable. Bueno, ler. E bueno, ler tal cual está escrito. A verdade que son documentos internos, pero bueno, non pasa nada. Na parte final da súa proposta, IR, logo de desestimar todas as aportacións de Somos Ribadumia, como acabo de ler, propón cambiar a súa postura se Somos Ribadumia acepta que se eliminen partidas relacionadas con retribucións de concelleiros, estas que acabo de ler. Efectivamente,
esta proposta, tal cual o dixemos, é un exemplo de demagoxia política, porque só se pode entender dende a postura de quen quere facer campaña e ensinar, era un documento interno e non tiñades por que saber isto, pero igual, ensinar un anaco de texto para justificarse, como enseñaron outros. Por lo tanto, parecenos moi pouco seria, a pesar do cal dimos a considerala nos términos explicados a continuación. Espera, isto non é unha página má. Estamos a 3 meses de eleccións municipais e para poder realizar esta proposta, a vosa, previamente a incluíla nos orzamentos tería que someterse a revisión ao pacto de goberno que efectivamente tiñamos vigente, non? Digo eu. Ao final estou tendo razón en todo. Non, para. Algo que a estas alturas pois non tería moito sentido, efectivamente. En calquera caso, se intención de refacer modificacións do pacto, dende Somos Ribadumia estamos totalmente dispostos a reunirnos e falar dos puntos que se considere, incluindo, por supuesto, as restribucións dos concelleiros liberados. E iso está antes ou despois do que lín eu? Ahora mismo. Claro, ahora e despois mismo. Dis que mantes a tua... Coño, mantemos a nosa proposta, porque se a vos inclúe a nosa, como la vamos a manter? Vale. Home, por supuesto, non fixechedes efectivo porque non fixechedes, e de xaneiro aquí, e de xaneiro aquí, e de xaneiro, é interpretable, por supuesto, e de xaneiro aquí, tempo hubo... Non se lle pode dar voltas o que non ten voltas. Pero a nosa proposta está aí, nós non temos ningún problema. Fíjate que, e aínda así non chegaba aos 92.000 euros, aínda quedaban 6.000 pendientes. Pero non dixen que non Fíjate que iba todo en cargo a o personal, é dicir, tanto os do PP, como os do PSOE, como os de Somos, como os de IR, porque iban dietas de asistencia de Xunta de Goberno, dietas de plenos, iba todo. Pero non solo os vosos sueldos, eu escoitei. Non, pero non acabara aínda. Perdón. Non, a ver, perdón, en calquera caso, a cuestión é se se queren incluir estas partidas no orzamento ou non se quere, porque se quere hai maneiras. Se non se quere, está ben con dicirlo, non fai falta que estemos aquí ahora tamén falando de pasado, presente e futuro, que xa casi pasou medio ano por riba ou máis. Non importa. Pois naquele momento a vosa postura era aquela e a nosa foi a que foi, e non pasou nada. A cuestión é agora, que é cando hai que aprobar o orzamento. Non quere desmetelo? Non pasa nada. Non pasa nada, eu vou manter a miña postura e punto. Considero que se podía, considero que neste tempo houve tempo, non a nosa proposta, a calquera outra, se se quere aumentar as axudas aos colectivos, pero é evidente que non se quere, e é evidente que non se quere aumentarlle a línea á Escola de Música e por visto non se quere cambiar o convenio ou non se está facendo nada. É evidente que de reflejar os orzamentos e eu pedía que se cambiara eso, nada máis. Mira, todo demais é Jodo, espera, déxame só unha cousa. Os orzamentos é o que digo. Aparte de que o tema dos sueldos que dicías que era demagóxico e tal, é dicir, nós estivemos 4 anos sin cobrar e non pasou nada, pero bueno, vamos a deixalo aí. Pero non é que non queiramos. Para o presupuesto válenos a excusa de que estamos en época electoral, ven aí unha campaña, unhas eleccións, e resulta que igual sae distinto equipo de goberno, va, pero para o convenio non. É dicir, entramos en xullo, e en setembro non, en agosto, porque o pleno, hoxe día 5 ainda, non? Xa temos que ter todo feito, como dis por aí nas redes. Home, hai cousas que tiñan que estar feitas de antes, Pili. Por favor. E ti? Claro, ti solo eras de obras e servicios sociais. Solo. Non éramos equipo de goberno. Vale, xa está. Non é nada máis que dicir. Ti... O traballo da Escola de Música te lo guardaron a algún lado, está presentado. Non teño guardado. Ti presentaches unha proposta que ti negociaches en campaña electoral. Por cierto, en campaña electoral. Antes da campaña. A campaña foron 15 días, Enrique. Pre-campaña, queres que No, antes da pre-campaña. Vale, bien. É igual, en calquera caso... Non teño meu ordenador aquí. En calquera caso, ni siquiera era a miña responsabilidade de goberno. Claro, pero que aquí éramos equipo de goberno. Non te olvides. Éramos equipo de goberno. Non somos como foi na Xunta Quintana por un lado e Touriño por outro. Aquí éramos equipo de goberno. Vamos terminando con... Sí, non teño máis que dicir. Alguna aclaración? Vamos a ver, eu para rematar este punto creo que máis ou menos se comentaron moitas cousas. Eu creo que o importante nun equipo de goberno é que haxe equilibrio, e nós buscamos que haxe equilibrio. Entendemos que ao que é a demagoxia, entendemos que o oportunismo político, pois que eso creo que eso que non é positivo nin para a sociedade de Ribadumia nin para os partidos políticos, e polo tanto cando se utilizan os veciños ou distintas entidades culturales, deportivas, sociais, etc.,
como algo oportunista, pois eso é un error. Entendo que é un error. Este equipo de goberno é moi sensible ao traballo que fan todas as entidades culturales e deportivas, todas, porque ademais están axudando moi claramente ao Concello, a promoción do propio Concello e a parte a defensa dos valores de todos os nenos e nenas, veciños e veciñas. Por lo tanto, aí é onde temos que traballar. Evidentemente, hai uns presupostos, hai uns números, e esos números teñen que coincidir, esos números teñen que cadrar. Non hai outra forma de gobernar. E creo que neso é onde estamos, en buscar o equilibrio entre todas as entidades culturales e deportivas. Non somos receptores como equipo de goberno, somos receptores a todos os plantexamentos dos distintos partidos políticos para poder levar a cabo nos próximos presupostos, sin ninguna duda. Ten que ser así, evidentemente, os hai que estudiar, os hai que matizar, pero sí é certo que tamén que ten que haber un equilibrio. E eso non se pode partir. Entonces, eu creo que Enrique, en algún momento, se buscou a demagoxia, se buscou o oportunismo político. En todo caso, eso é secundario, a nós eso creo que a día de hoxe, pois nin hoxe nin antes nos preocupaba. Nos entendemos que un equipo ten que ser serio, co que ten entre mans e ten que gobernar para todos os veciños, para todos, desde Sisán hasta Lois, desde Leiro hasta Barrantes, hasta o Couto de Arriba, é dicir, para todos. Eu despois vou dar así 4 pinceladas, tampouco me quero estender moito máis, pero, bueno, pois algunhas cousas que dixo o portavoz, que dixo do Partido Popular, Ramiro, o portavoz eres ti, vale, Ramiro, si estabas como portavoz, me parece, ¿no? Perfecto. Ramiro, algunha aclaración que fixeches, eu creo que primeiro que hai que estar informado. A ver, hai que estar informado e hai que ser prudente dicindo as cousas, e non escoitar o que te interesa para tratar de transmitir aos veciños que o queren escoitar ao mellor, ou se non é que o queiran escoitar ao mellor non se lle di toda a verdade. E vouche dicir, bueno, pois 4 cousas, non? Porque, bueno, pois aquí eu creo que hai 3 puntos que resaltar. Ti estás falaches de, bueno, ampliación de zona de ocio. É certo que nós estamos comprometidos coas áreas recreativas, queremos mellorar as áreas recreativas. Creo que se están levando un mantenimiento adecuado, aínda que poida haber algún despiste puntual e que puntualmente poida salir unha foto feita a propósito, pero é certo que hai un traballo, que hai un mantenimiento, podese ver na ruta da Pedralauga, podemos dicir a que as madeiras, por exemplo, do paseo, pois aquí na zona dos Castaños, pois están rotas, estamos previsto cambialas, ou mellor meter incluso postes de pedra, porque a madeira pois está pudrindo, e iso é ano tras ano un continuo, por lo tanto hai moitas cousas que facer e hai que mellorar, e nós somos receptivos precisamente a mellorar, digamos, todas esas cousas, todas esas cuestións. Pero eu quero, como, bueno, pois eres un representante, o concelleiro do Partido Popular, e falaches algo que creo que é importante, que é o fútbol feminino do UMIA, porque alguén se transmiteu que o Concello pois non axudamos ao mellor o suficiente para esa entidade deportiva, ¿no? En este caso o fútbol feminino. Todos na sociedade en xeral, e nós, por suposto, tanto ou máis, estamos de acordo en que hai que axudar, que hai que potenciar, que hai que mellorar o fútbol feminino, e que Ribadumia ten unha oportunidade bonita de que o fútbol feminino pois teña representación pois a nivel nacional. Este equipo de goberno traballa e vai a traballar para que se poidan manter e para poderlos axudar máis e mellor. Pero o mismo que fixeches esa crítica, eu che podo dicir, porque dixeches que as instalacións estaban a medias, eu che podo dicir que me imagino que sería, te referías á caseta esta que se fixo agora recientemente. Bueno, pois mira, a caseta que se fixo recientemente tiña unha previsión inicial de 40.000 euros e se nos foi a 55.000 euros. Creo que estamos en 55.000 euros. Para poder facela e para poder darlle complemento. E iso non foi unha proposta precisamente do UMIA Club de Fútbol, foi unha proposta deste equipo de goberno que lle transmitimos ao UMIA Club de Fútbol e que tramitamos e que percibimos unha subvención para poder
levar a cabo pois esa edificación porque entendíamos que necesitábano como almacén para as súas para o seu material deportivo. E creo que foi agradecido por parte da entidade deportiva, ou polo menos así se nos transmiteu. É certo que lle falta a electricidade e que lle falta a fontanería, pero ti tens que ter unha partida económica para poder levar a cabo eso. É moi fácil chegar aquí e dicir, no, é que está incompleto, pero nadie tiña previsto que ali íbamos a gastar 55.000 euros e se gastaron 55.000 euros. Evidentemente, unha instalación se non ten unha instalación deportiva se non ten a fontanería e ten a electricidade, ten uso, porque ten uso, que se lle está dando uso, pero digamos que non está perfectamente terminada. E vamos a terminala perfectamente, pero temos que asignar unha partida pois para esa entidade deportiva. Tamén che quero dicir que aí é onde se podería mellorar a entidade deportiva, en concreto o fútbol femenino. En cambio, isto sí que non xo transmitiron, e nós sí que lle transmitimos, porque, mira, nós cando chegamos ao campo de fútbol do UMIA, a iluminación pois era irregular, se mellorou todo o que se pudo naquele momento, aparte de que hai un problema co cuadro eléctrico, que tiñan problemas que estaban saltando, eso ven da anterior legislatura, dos teus compañeiros do Partido Popular, e nós o que plantexamos foi un proxecto de unha inversión, aí se está gastando en corriente eléctrica no campo de fútbol do UMIA, pois creo que son sobre 20.000 euros. Fixemos un estudio, este equipo de goberno fixo un estudio de iluminación, se percibía que non estaba ben iluminado en todas as partes, e aparte que se podía plantexar un aforro, facendo unha inversión de 30.000 euros, se podía plantexar un aforro de 6.000 euros. Este proxecto que presentamos á Xunta de Galicia e foi denegado, pois creo que en junio. Que pena que a Xunta, gobernada polo Partido Popular, denegara esa subvención, porque se hubieran aprobado, o Concello tería 6.000 euros máis de enerxía, aforrados de enerxía, que podían ser claramente para esa entidade deportiva, porque o diñeiro hai que distribuílo correctamente. Pero hai que facer as xestións oportunas para poder reducir e despois para poder dar. Entonces, eu creo que debes de ter en conta este detalle e transmitirlle aos teus compañeiros do partido que nos denegaron unha subvención, e dicirlle aos veciños que nos denegaron unha subvención de 32.000 euros, se mal non recordo, para aforrar 6.000 euros todos os meses, todos os anos, e que isto se lle podía dar ás distintas entidades culturales que por aí é por onde hai que traballar. Entón, eu creo que isto, que tamén o debes de saber, é o mismo que che transmitiron que estaba a instalación sin terminar, a persona que xo transmiteu, lle podes transmitir que o teu partido denegou unha subvención ao Concello de Ribadumia de 32.000 euros para aforrar 6.000 euros todos os anos. Falabas de parques e xardíns, bueno, que tiñamos unha partida, creo que era de 3, 4, 5.000 euros. Eu quero che dicir que cando este equipo de goberno, o anterior equipo de goberno, collemos esta entidade, collemos o Concello para gobernar, a partida presupuestaria que había era menos 40.000 euros. Menos 40.000 euros, para que o teñas en conta. Por lo tanto, bueno, eu creo que son datos que, bueno, pues que hai que reflexionar. Bueno, eu tamén quería dicir que cando falamos de zonas de ocio, falamos de áreas recreativas, quero dicir que a Xunta de Galicia, o Concello de Ribadumia, precisamente, queremos mellorar todas esas áreas recreativas. Entre elas, queríamos mellorar a área recreativa de Cabanelas, porque creemos que é un entorno que pode ter un potencial importante. De feito, aí se legalizou a cafetería do Club Náutico, e aí se invertiron tamén outros 40.000 euros para que cederlle a cafetería precisamente a esa entidade deportiva, para que poidan ter máis recursos e que poidan sobrevivir, porque sabemos que é difícil que as entidades culturales e deportivas, co traballo que están facendo, non teñan recursos para poder sobrevivir e para poder competir. Entón, se legalizou a cafetería e queríamos mellorar, seguir mellorando esa área recreativa para que fose máis atractiva e que poidan ter, se cabe, pois máis ingresos. Pois dicirche que por parte da Xunta de Galicia, do Partido Popular, e iso tamén yo hai que transmitir aos veciños, foi denegada unha subvención recentemente
para poder mellorar esa área recreativa. Xa non che digo que no ano 2016 e 2017 e 2018 proxectos presentados creo que eran por valor de 30.000 euros, de 40.000 euros e de 50.000 euros foron denegados, e actualmente este proxecto tamén foi denegado. Por lo tanto, cando falamos de melloras deste tipo, hai que saber o que aportou digamos, a entidade, digamos, ou neste caso a Xunta de Galicia, neste caso Turismo, para poder criticar. Porque, evidentemente, un concello pois ten unhas competencias, pero tamén depende precisamente de Xunta de Galicia, depende de Diputación e depende do Goberno do Estado. E de vez en cando pois gobernan distintos partidos políticos, non? Porque así o queren os veciños pois de toda España, de toda a provincia, de toda España ou de toda Galicia. Por tanto, eu creo que hai que ser consecuente co que se dice, o que se intenta transmitir, cando a realidade despois vemos que o noso partido que está gobernando resulta que é o primeiro que falla a un concello. Eu creo que hai que ser prudente nesas cousas. E despois falas do proxecto CPI. Vamos a ver, no proxecto CPI o único que puxo unha proposta encima da mesa fomos nós, e Pepe, do PSOE, porque Enrique, que nos entendíamos que estaba de acordo coa nosa proposta, pouco antes das eleccións, pois sacou un proxecto. Eu non sei se é a solución ou non é a solución. O que sí vou a dicir é que isto está consensuado con todas as partes, e cando ti dices que non está consensuado con todas as partes, non nos pode parecer ben, porque isto foi falado coa entidade UMIA Club de Fútbol, foi falado coa AMPA, se lle foi transmitido a AMPA, foi falado coa Delegación de Educación e foi falado coa Dirección do Colexio. Por lo tanto, todas as partes, de feito, a idea é firmar un convenio para que todas as partes estemos de acordo, porque se hai que dicir algo antes de gastar, porque estamos falando de 1 millón de euros. E aí tamén sale beneficiado a entidade deportiva e o club de fútbol, porque se vai a mellorar moi notablemente a súa cafetería. E agora este equipo de goberno que ten que buscar a financiación para poder levar a cabo ese proxecto. Eu de momento, e creo que os meus compañeros tampouco, non escoitamos absolutamente nada do Partido Popular, un proxecto alternativo ao que nos puxamos encima da mesa. Pois vamos a empezar por aí, porque ademais, teñoche que dicir que a Delegación de Educación aprobou e lle dou visto bo a este proxecto. Por se non tiñas esa información, porque unha cousa é, antes das eleccións, pois salimos nos medios de comunicación e outra cousa son realidades. Pero a Delegación, o Delegado de Educación e as xestións que fixemos ante a Xunta de Galicia deron o visto bo a este proxecto. E se non o tes claro, consulta, porque isto é importante, porque o teñen que saber todos os veciños. Bueno, eu creo que con respecto a... Bueno, quedábame aquí unha anotación, unha simple anotación en canto ao urbanismo. Eu creo que de todas as maneiras a miña compañera Pilar xa fixo alguna mención. Nosa verdade é que non sei por que a que te referías de urbanismo, pero a mí me gustaría, eu creo que en materia de urbanismo fixemos un traballo importante, sobre todo coa regularización e distintos informes que eran necesarios, pero regularización de distintas instalacións, pero despois algo moi importante é que este Concello de Ribadumia, excepto algunha cousa puntual, os proxectos se realizaban aquí no Concello e non pagamos, excepto algunhas cousas puntuales, non pagamos ningún proxecto externo para levar a cabo de todos os proxectos que se están facendo aquí en Ribadumia. E iso é o que hai que dicir aos veciños. Non hai que dicirlle que en urbanismo tendes un técnico que está gastando, pero hai que dicir, pero a parte está facendo isto que antes non se facía, porque os proxectos que se presentaron todos levan a firma daqui, do Concello de Ribadumia, mentras que outros concellos ao mellor contratan en asesorías externas para poder presentar os seus proxectos. Iso hai que ser prudentes e serios dicíndolle as cousas aos veciños, para que as entendamos todas. Despois o veciño pode darche a ti a razón ou non la pode dar a nos, pero a información hai que dar inteira para que a teñan e para que a poidan interpretar, e despois podemos valorar ou podemos discutir. Por non se pode dicir, non, é que en urbanismo se gastou, pero tanto se fixa como se fixo.
porque todas estas obras que se están facendo, como pode ser o aparcamento dos Castaños, como pode ser o aparcamento en Sancha da Iglesia, como pode ser a Rúa dos Castaños, este proxecto de retranqueo de muros que levamos nos a cabo, como poden ser distintas obras que se fixeron, ou os cementerios mesmos, pues todo eso foi feito precisamente con esa persona de urbanismo que algúns quería destildar como asesor, pero foi feito precisamente para levar a cabo todos esos traballos e todas esas tareas. Eu creo que en canto ao Partido Popular non vou a mencionar xa moito máis. Eu despois ao PSOE, eu creo que no que dixeches, Pepe, creo que estamos totalmente de acordo contigo na maioría das cousas. Eu creo que simplemente ese matiz, non, que a veces parece que quedan dudas de que isto fixo a Diputación. Pois claro, efectivamente é unha subvención dada pola Diputación, ou mesmo que pode ser unha subvención dada pola Xunta de Galicia, pero en todo caso o Plan Concellos é algo que lle corresponde ao Concello. Evidentemente a Diputación está dirigida polo PSOE e antes dirigían ou distribuían de outra maneira, ao mellor non era a máis adecuada, a verdade é que a min o Plan Concellos é algo que me gusta porque o Concello sabe de antemán máis menos canto lle corresponde, como pode xestionar ese diñeiro, polo tanto eu creo que aí é un avance moi importante. Se ti dependes do político, pois pode che dar ou non che pode dar, que é o que nós non pretendemos. É dicir, eu creo que o reparto ten que ser obxectivo, non pode ser nunca subxectivo, ou porque a mí me parece que a este podemos dar máis ou lle podemos dar menos. Por lo tanto, eu creo que nese aspecto noraboa podes transmitir as persoas responsables do PSOE, porque nese aspecto fixeron unha xestión que eu creo que é moi correcta, que de alguna maneira o que nós tamén queremos, estamos tratando de levar a cabo coas distintas entidades culturais e deportivas, que non queremos ser fiscalizadoras das distintas entidades culturais e deportivas, nin decir, nos llevamos a subvención e eles o teñen que xestionar, e eu creo que iso é un tema adecuado. De todas as maneiras, nos esperamos máis inversións aquí no Concello das distintas administracións, porque nós somos un grupo independente, tanto da Xunta de Galicia, como do PSOE, como de outros partidos que poidan estar gobernando, e o noso criterio é precisamente que ter unha moi boa relación coas distintas administracións e nos poderlle transmitir como equipo de goberno ou como goberno, como independentes por Ribadumia, as necesidades que ten un Concello, que as valoren, que as poñan encima da mesa e que poidamos conseguir esas subvencións para mellorar o benestar de todos os vecinos. E despois, eu, Enrique, creo que algo que aquí estamos falando, que falou tanto o Partido Popular como falou somos, a Marte non quero deixalo, é dicir, a Escola de Música. É dicir, eu xa dixen antes, e agora me quero referir concretamente a este punto, porque creo que merece unha especial atención, porque a veces se quere politizar a Escola de Música. Eu creo que politizar a Escola de Música ou quererlle quitar rendimento á Escola de Música creo que é un error. Pero sí é certo que nós como equipo de goberno, pero xa non solamente a Escola de Música, senón todas as entidades culturales e deportivas, que non se hai que facer algún cambio, Enrique, representantes do Partido Popular e todos os colectivos culturais, deportivos e sociais que poida ter o Concello, o vamos a facer con consenso. E teremos reunións, porque deso sí que non nos cansaremos, de ter reunións coas distintas entidades culturales e deportivas precisamente para mellorar, ter o mellor documento da maneira máis obxectiva posible para poder repartir as subvencións. O que non queremos é que sea un reparto, a mí me parece que esta asociación necesita 15.000 euros, e lle damos 15.000 euros, o outro lle damos 8.000 euros, etc. Eu creo que os presupostos é unha ferramenta moi importante. Se tardamos moito en presentalos, que normalmente se deben presentar, e por obligación se deben presentar antes do 31 de diciembre, despois hai concellos que incluso a veces é conveniente presentalo nos 3 primeiros meses do ano, porque sabes as transferencias que tes das distintas administracións, e entón xa podes xestionar dunha maneira ao mellor máis certera. Pero sí que nós o que queremos é precisamente no próximo presuposto leválo no momento adecuado. E nós trataremos de ter reunións coas distintas entidades culturais e deportivas, cadrar os presupostos e asignar as partidas. Ti dicías que
esas partidas que se había creado naquele momento o Partido Popular en materia cultural, en materia deportiva. Pero ti eres consciente, ti sabes que o Concello de Ribadumia, gobernado polo Partido Popular, non gastaba o diñeiro. Nós si estamos gastando o diñeiro. E ti eres consciente, vos tendes que ser conscientes que a escola de verán do Concello de Ribadumia antes gastaba 12.000 euros e solamente lle daba solución a 50 pais ou a 50 nenos, e nós lle estamos dando solución a 130 nenos. E tamén é certo que nós estamos axudando, estamos na medida das nosas posibilidades persuadindo aos distintos colectivos, como poden ser pois, a Escola Pro Música, como pode ser tenis de mesa, como pode ser o UMIA Club de Fútbol, como pode ser o Club Deportivo Ribadumia, e asignamos unha partida económica que creo que en total son 4.000 euros, que son os que se reparten nas distintas entidades para que teñan a escola de verán e lle poidan dar un servicio mellor, porque sabemos que o están facendo moi ben e que é necesario ese servicio para todos os pais e para todas as nais para buscar unha mellor conciliación laboral. E, polo tanto, eu creo que estas partidas que antes non estaban encima da mesa, agora sí están encima da mesa. Ou como pode ser o mes da diversidade, que antes non estaba encima da mesa e aportamos unha cantidade importante que creo que son en torno a 7.000 euros. Ou como pode ser, como dicía a miña compañeira, o programa Conta Contigo, pois que antes non tiña partida e agora ten unha partida de 10.000 euros. E antes non había punto morado e agora hai unha partida de 6.000 euros. E antes non había a F7 e agora hai a F7 no Concello de Ribadumia. E antes non había Copa de Ribadumia e agora Copa de Ribadumia. Por lo tanto, hai moitas, e antes non había, pois, por exemplo, pois distinta festa un club deportivo que naceu agora, por exemplo, de ciclismo, que tamén ten outra partida económica. É dicir, por lo tanto, eu creo que en esa materia, eu creo que hubo un crecemento moi importante. Por lo tanto, os recursos, eu son consciente de que as entidades a veces teñense que apretar moito o cinturón, e somos conscientes deso, pero tamén hai que ser consciente do crecemento nas entidades culturais e deportivas e no crecemento das partidas económicas. Se antes se gastaban aproximadamente, pois creo que eran uns 41.000 euros en entidades deportivas, culturais e sociais, agora se están gastando, por exemplo, 60.000 euros. Aparte de todo isto que estamos dicindo, dunha entidade de ciclismo nova aquí en Ribadumia, da creación pois do programa Contacto Contigo, do Punto Morado e do F7, e tamén da primeira torneo Copa de Ribadumia, que aínda que non ten unha partida importante, si ten unha logística moi importante que costa moito diñeiro para poder levar a cabo esas, e con eso estamos levando a cabo precisamente a promoción do noso concello. Entonces, isto todo se pode facer ou non se pode facer de acordo coas entidades culturais e deportivas. É dicir, se a xente, os veciños dicimos, pois non nos interesa esa actividade ou o F7, por exemplo, pois non se fai o F7, a mellor pois aí algo máis de diñeiro, pero eu creo que é moi importante que Ribadumia non solamente se coñece en Ribadumia, senón que se coñece en outros moitos sitios, porque axuda precisamente a generar un movimento económico aquí en Ribadumia, e iso non lo transmitiron toda a restauración daqui deste concello, e polo tanto son aspectos moi importantes que hai que ter en conta. Entonces, si é certo que nós somos sensibles a esa necesidade que ten, neste caso, pois, Escola Pro Música, pero tamén temos que ser serios na distribución das partidas económicas, e sabemos que o temos que mellorar, e sabemos que puxemos en marcha precisamente, e isto foi dirixido un pouco por nós, o plan de aforro enerxético, que o estamos licitando, e se nos salen ben as cousas, pois podemos ter un aforro de 75.000 euros para todas esas necesidades dos nosos veciños, tanto en obras, como en materia cultural, como en materia deportiva, ou como pode ser o haber deixado ahora el de xestionar, que foi moi criticado polo goberno do Partido Popular, pero que nos está dando un resultado importante, xa non solamente pola atención dos veciños, senón tamén polo aforro económico que eso nos pode supoñer, e outros proxectos que temos en marcha para poder solucionar. Entre eles, o que acabo de dicir eu, de ese proxecto que presentamos a Xunta de Galicia, que foi denegado, que é un aforro de 6.000 euros que podía ser para as entidades culturais ou deportivas. Por lo tanto, eu quero rematar este punto, porque eu creo que, desde as 9 hasta as 11, demoslle 2 horas, e creo, pero creo que é importante que se poidan dicir as cousas e que se poidan falar as cousas. O tempo non importa, e se levamos 2 horas debatindo, eu creo que o importante é deixar encima da mesa, precisamente, todas as visións e despois os veciños que poidan interpretar. Por lo tanto, eu creo que de 2 puntos, o fútbol feminino, eu creo que temos que seguir traballando por esa mellora, por suposto, e vamos a seguir presentando este proxecto para que poidan precisamente
bueno, pois, aprobalo, e poida haber ese aforro, que un concello como a Ribadumia, 6.000 euros, pois é algo moi importante, e vamos a seguir traballando, pois, en outros proxectos, pois, consolidar, e, bueno, terminar, está licitando, pois, ese proxecto de aforro enerxético, bueno, pois, que lle supón as arcas municipais, pois, 75.000 euros máis, aínda que tamén estamos invertindo en luminarias, en novas luminarias que nos están pedindo os veciños, e son peticións veciñais, pero bueno, entendemos que pode haber pois un aforro, e que eso si se traduce, e o podemos ver reflexado, porque eso, estas obras, bueno, pois estamos licitando, e ao mellor non empezan hasta principios de ano, e ao mellor estos resultados pois non se ven hasta o seguinte ano, pois eu creo que si conseguimos estabilizar todo isto, pois pode haber un pouco máis de partida. O que si está claro é que nadie ten varitas mágicas para sacar diñeiro para darlle ou para quitarlle. E se non, a mí me gustaría que vos dixerades, queremos que quites daqui e que poñas aquí, porque iso de dicir, no, é que eu quero darlle, pero iso tamén eu tamén, pero despois as cousas hai que cuadralas, e os números son números, e isto todo ten que estar reflejado, documentado. Iso é a responsabilidade dun equipo de goberno. Bueno, eu creo que vos dei palabras, eu vos dei as palabras, o último encerrar teño que ser eu, digo eu, non? A ver, Martín. A ver, Martín. Martín. O último encerrar, eu creo que... Pero si se alude directamente, se fan incluso recados, se mandan recados, como acabas de mandarnos. Sí, é que eso é certo, eso é certo, eso é certo. Sí, non, eso é certo. Si te dis que é certo, é certo. Claro, tens que coller e consultar. Si me das oportunidade de ter unha intervención, si non, sí, non, podes ter unha... Mira, nos se nos calificamos é precisamente para que a xente fale se expresa. De todas as maneiras, Martín, dito eso, o último en cerrar normalmente é o alcalde, pero non pasa nada. Ti podes dicir, sí, sin problema ningún, sin problema. Non é o común, pero sin problema. Pero que eu creo que durante toda a intervención vos estuvo, vale, sin problema. Eu podo ter unha réplica, pois agradezo. Se non podo ter a réplica, sí, sin problema, que por nós como equipo de goberno non hai ningún tipo de problema. Non hai problema. Pois agradezco que se me deixe intervir neste caso. Traía Ramiro máis ou menos preparado, por decirlo de alguma maneira, a intervención en tanto ao dos presupuestos, non intervenir que son o portavoz, porque ele ayudaba isto con maior profundidade, e creo inconveniente que lo defendese. Eu creo que desde o primeiro momento mostrou o apoio a como estaban planteados, falamos do outro día nas comisións informativas, e non tivemos nada que dicir, e máis as 4 puntualizacións que quixemos, que se Ramiro neste caso, foron tendentes a aportar algo novo, non a facer unha crítica destructiva, nin viñamos aquí a poner a trancos, nin pedras no camiño, nin para unhas rodas, todo o contrario, alguna proposta que se quiso, que non podemos entrar na elaboración dos presupuestos, nin aportar nada novo, porque levamos aquí o tempo que levamos, pero a nosa intención sempre foi, desde o primeiro momento, constructiva. Vimos outro día e reiterámoslo hoxe. O que non podemos entender é que para defender os presupostos hai que ter esa actitud con respecto ao grupo do Partido Popular, esa actitud de decirnos e decídelle alá que nos denegaron tal subvención, e decídelle alá que tamén decídelle alá e poñerlle aos veciños en claro que, por exemplo, sí que se actuou en Cabanelas, na playa fluvial, con unha inversión de 16.000 euros que foi aportado nunha grande parte pola Xunta de Galicia e nunha parte máis pequena. No, estás confundido. No, iso foi con fondos propios. No, Martín. Aí non hubo ninguna aportación. Pero falas da praia ou do cartel? Donde se meteu a área que levou... Claro, eso era a subvención de turismo do ano pasado. Chamamos como queiras, turismo ou xunta. No, pero David estaba falando do que se fixo no Club Náutico. Vale, sí. Quero decir que cando as subvencións tamén veñen, hai que dicilo, e cando as leva a riada tamén hai que dicilo. Esos foron cartos que tiran por arriba abaixo, hai que dicilo así os veciños. O sea, David, no, estás confundido. Tides a mesma responsabilidade cando falas do Partido Popular que denegaron tal subvención tamén que si a diron e ao final onde está. Posiblemente non vamos a inversión desa cosa.
Aí tiñan que haber simplemente, dado outra subvención para seguir mellorando esa área Sí, recreativa. supoño que sí, botar máis área que o valor ao río, non te digo que non. Non estamos valorando eso, estamos valorando o feito de que ves aquí a darnos a humilía final e botándonos ao Partido Popular a culpa de todos os males deste mundo. No, hombre, no, Martín. Parece que sí. A mí, eu viña con un ánimo distinto, pensei que isto que era outra cousa, verdad? Acuso a miña falta de experiencia. Eu decía outro día nas comisións informativas, por un quítame esas pajas, que non estabas presente, pero decía yo, por un quítame esas pajas de José traer aquí unha moción. Que malditas ganas que tiña eu de que viñera esa moción aquí, pero digo que a veces se actúa por demagogia, algo do que todos estamos fuxindo, e dicindo que non temos que traer aquí a esta mesa demagogias e menos políticas, e cada vez que interven o señor representante do PSOE, de Telede, pois parece que a culpa de todo o que pasou en Ribadumia sigue sendo nosa por ser herederos do PP, parece ser. No, hombre, no. Non se trata de non é iso, decir que si empezamos con un plan, o primeiro día que vimos aquí a debatir por algo, porque na última vez viñamos a constituir o goberno, si empezamos con ese trato beligerante, porque o considero beligerante, ofensivo, sí, o considero ofensivo. As cousas que se están dicindo, ese tipo de chascarrillos e de frases no aire intentando non asumir as responsabilidades en certas cousas. Por exemplo, Ramiro falaba dun acordo plenario do ano 18 de xullo con respecto á Escola de Música. Eu non quero entrar concretamente en ningún apartado, pero a veces hai que decirlo. Sin disculpar que teña que ver que deshidratado por culpa do que pasamos aquí, non entendo de nada. Perdón. Simplemente fixo alusión a ese acordo que se había tomado e que non se reflexou nos presupuestos, nada máis. Si por decilo parece que vos sentido eso para nada. Perdón, déxame seguir que perdo fío, teño a cabeza en mil sitios. Si por haber dito simplemente eso se nos ten que botar en riba un repertorio de cantas cousas a Xunta deixou de facer aquí, que temos que vernos coa Xunta, amigo. Eu son o portavoz do Partido Popular, estou no Concello de Ribadumia, estamos debatindo os presupuestos do Concello de Ribadumia e estamos reclamando algo que se produxo nun pleno de xullo do ano 2018 que non se ve reflexado este ano, simplemente. Non me veñes a contar agora Martín. A ver, vou xa para rematar, porque senón isto vai xa... Si ti remata que teño que facer un apunte, porque dixen antes que era o lógico, cando se nos alude, intentar responder. No tema do campo do Uña, que non temos ningún especial pronunciamento a favor do Uña, nin do Ribadumia, nin ningún outro, defendemos a todos, pero que hai cousas puntuales no tema do Uña que se nos trasladan e que nós temos obligación de tamén venir aquí e expoñelas en riba da mesa, pero que faltan cousas tan básicas como o soporte do papel higiénico nos baños, pero non así demasiado tempo. Eses puxeronse, Martín. Ao mellor... Estás mal informado, Martín. No, claro, pero que, vamos a ver, pero vamos a ver, me refiero... Non se puxeron esta semana. Me refiero a que isto ven do mes de febreiro, de noviembre do ano pasado, cando se vos trasladou eso. No, isto estamos falando que no mes de maio ainda estamos sin poñer. Evidentemente ahora estarán arregladas, vale, perfecto, pero se me parece ben, non se quere decir con isto que non estén atendidas, sino que cando vimos a reclamadas é porque en realidad fan falta. Ao mellor eso que acabo de decir é un exemplo que non viña ao caso, pero igual que eso outras. No tema da iluminaria, en rogos e preguntas, perdona, pero non para situarte, en rogos e preguntas podes facer os rogos e as preguntas que consideres oportunas, pero que debo dicirche por unha alisión que fixete directamente a unha comisión de Xunta. No tema da iluminaria, para forrar 6.000 euros en luz ao ano no campo do Umia, hai que facer unha inversión de 55.000 euros. No, de 30.000 euros, 32.000 euros. Mais a meu favor. E deuse a subvención á Xunta denegouna. Por que o Concello non ten esa iniciativa? Porque esa inversión, se se aforran 6.000 euros ao ano, en 5 anos está amortizada. Martín. Si a Xunta denega eso, non se vai a mover, o Ayuntamento non vai a mover un pelo para poder aproveitar esa situación. Eu creo que sí. Entonces non hai que botarlle a culpa a Xunta, a Diputación, ao Estado Español, a Comunidade Europea, a la Guerra de las Galaxias. Cada un ten que asumir as súas responsabilidades. Si podemos facelo, si temos a subvención, perfecto, e se non a temos, tamén temos iniciativa para poder facelo por nós.
Se a nos eso nos queda amortizado en 5 anos e o campo do Umia, vaya, o campo do Umia, que é un campo municipal que utiliza o Umia, que pode utilizar calquer outro no futuro, queda beneficiado por ese aporte o Concello de Ribadumia nese gasto, pois mira, se amortizámoslo en 5 ou 6 anos, queda o asunto resuelto e non temos que andar chorando a nadie. Sí que podemos criticalo, pero non deixar de facelo. Estou de acordo en criticar, apoio eso, David, digo en serio, critico que non se dé unha subvención da Xunta para facer eso, pero tamén digo, temos que ter iniciativa para facelo, porque en 5 anos queda amortizado, polo tanto queda feito, e a partir de aí todo canto temos invertido nesa obra será beneficio. É como hoxe outras cousas, pero bueno, non me vou estender máis. Martín, mira, a ver, eu creo que ao longo desta temporada e supoño que te situarás un pouco máis. Mira, eu cando falamos de política, falamos de boa intención, non se ven en pleno dicir que as zonas de ocio que non están ben ou cunha pista polideportiva que ten que estar despintada. Vense aquí ao Concello, oye David, ou concelleiro, calquer concelleiro, a pista hai que pintarla, porque está tal. O que non podemos esperar a facerlle unha foto para sacar nos medios de comunicación, porque eso chamase demagoxia. Eso non se chama política, ni se chama boa intención. Vale, claro, pero sí, claro que sí, Martín, é dicir, somos os menos activos vale, pero estades falando porque claro, se non o veciño percibe que o que estades transmitindo que é todo certo, e non é certo, Martín. É dicir, ti sabes o que acabas de dicir, é dicir, que hai unha subvención e dices de non solicitar esa subvención, que nós o fagamos con fondos propios, e cando lle podemos... Claro, a ver, Martín, non solamente é esa iniciativa onde hai que tela en moitos proxectos máis. Vale, entonces varitas mágicas non hai, porque ao mellor eu che podría plantear un plantexamento na recollida de basura RSU a 20 anos que o Concello ao mellor podría aforrar moito diñeiro, pero as cousas hai que pensalas, porque estás falando de 20 anos. O que non pode ser é que ao mellor se faga un contrato a 25 anos, como fixo algún partido político ou algún representante de aquí, e que nós esteamos ao mellor sin margen de maniobra hasta que se termine o ano 2025, e ao mellor o Concello podría aforrar moito diñeiro. Por lo tanto, hai que ser prudente dicindo, porque os veciños que están aquí teñen que levar claro o que é boa xestión e o que non é boa xestión. Entonces, aquí a clave está en que si se solicitan subvencións, porque o mismo que distintas veciños, entidades culturales solicitan subvencións ao Concello e non se lle dan, o mismo nós lle temos que solicitar, porque senón, polo que ti estás dicindo, a asociación, a agrupación músico-cultural, como nós non lle damos subvención, que se arreglen eles. É o que estás dicindo. É dicir, o Concello de Ribadumia, non. Hai que ser máis prudente dicindo así. No. A ver, pero as cousas hai que extrapolalas, Martín. O que hai que... O Concello non apoia certas cousas como da Escola de Música, a Escola de Música si se está buscando a vida, pero o Concello non está. Vale, bueno, pois entonces non estás utilizando a boa intención. Non estás utilizando a boa intención. Estás intentando dicir o que a ti che interesa ou ao teu partido político lle interesa. E dito isto, pasamos a votar o punto. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Pasamos ao punto número 3 da orde do día, que é a concesión de axudas municipais a entidades e clubs. E pasa a comentar o punto a concelleira Pilar Martínez. Non se ve moi ben porque está moi pequeno para poñer, pero bueno, si tal vou aumentando. En principio traemos, pues como todos os anos e según as bases que se aprobaron no ano 2016 e se modificaron o ano pasado, o que é o reparto segundo esas bases do 85% da partida destinada ás axudas a entidades culturais, deportivas e sociais. En principio, o reparto que nos corresponde nesta noite, o que vamos a facer son 53.150 euros, que son eses 85%, dun total
máis menos de 98.000 euros que se fai a final de ano co 100%, máis outras axudas como poden ser as axudas a festas parroquiais e as axudas aos campos dos que vamos a falar no último punto. No que respecta ao concreto das axudas, tanto nas culturais como nas deportivas como nas sociais, este ano vimos un incremento de asociacións ou entidades de Ribadumia creadas que solicitaron tamén axuda, lógicamente, e tamén outras que ben sexa porque non se solicitou ou ben sexa porque se lles requiriu documentación e non a entregaron, pois non lles corresponde axuda. Respecto das culturais, repártense 17.000 euros, o montante total son 20.000 e van repartidas no 85% desa maneira que tendes aí. Desde os 2.064 euros que a entidade que máis percibe polas actividades que fai, tendes aí valorado o número de socios, a participación nas actividades, o número de personas, a duración desas actividades e outras que están explicadas nas bases, que son as puntuacións que van levando sobre eso. Entón, entre os 2.064,40 que leva a Asociación de Veciños de Barrantes, que é a que, neste caso, polos puntos e polas actividades que fai lle corresponden, e os 695,08 que leva os xubilados a Senra. Aí, según a puntuación, pois cada unha percibe o que lle corresponde. Vedes aí en rojo eses 489 sería a suma total dos puntos según a valoración que se fixo polas bases, e é moi fácil, é dividir os 17.000 euros entre os puntos que lle toca os puntos que ten cada unha. Non hai máis que facer, só hai que valoralos. Respecto do que se falou no punto anterior de que pois hai asociacións, sobre todo nas deportivas pasa, que pois teñen máis números socios, teñen máis números de fichas en categoría base ou tal, vedes que todos teñen un máximo, que nas bases estableceronse uns máximos e, lógicamente, se ti tes o máximo, pois, por exemplo, imaginade, a Asociación de Veciños de Barrantes, ten o máximo número de socios, ou a Agrupación Músico-Cultural, ou a AMPA do CPI, que son os que máis teñen, os xubilados a Senra. Lógicamente, unha vez que chegan aí, pois o número de socios non conta, pero bueno, vedes que hai moita diferencia con respecto aos socios e nas entidades deportivas o mismo, hai uns máximos. Respecto das deportivas, repártense neste 85% 28.900 euros e hai unha nova asociación que é o Club Ciclista Ribadumia, entonces o reparto queda como está aí, é dicir, entre 8.714 que é o máximo que leva o Club Deportivo Ribadumia pola puntuación que ten, e o mínimo neste caso que é Tecor Salnés, que é unha asociación deportiva de caza que está registrada aquí no Concello de Ribadumia. Este ano temos tamén un patrocinio a máis, o ano pasado xa solicitaron para dous, este ano María Pérez solicitou tanto para o Europeo de Bielorrusia como para o Mundial de Rumanía, e pois, o Club Náutico Muiño, a parte da axuda que lle corresponde pola puntuación e o número de socios, fichas e categorías nas que compiten, pois solicitou eses 3 patrocinios tamén que van para axudar, que non cubre para nada os gastos que tiveron estes deportistas nos campeonatos europeos e mundial. E por último están as asociacións sociais e protección civil. Neste caso hai dúas novas, o Don Pontevedra Xuntos, con respecto ao ano pasado falo, e TDH Salnés. En todos os casos se comproba que teñan beneficiarios directos das súas accións, non nos valen os socios, lógicamente, porque socios aquí podes ter, pero pono as bases, non é que beneficiarios directos, compróbase no padrón que efectivamente eses beneficiarios son de Ribadumia e pues, reparten as axudas según tanto o número de beneficiarios como as actuacións que realizan no Concello, e aí temos pues, desde Esperanza Salnés con 1.500 euros ata o que menos ten Don Pontevedra 286 euros. Protección Civil percibe os 3.000 euros que ven percibindo os últimos anos, e despois a estas hai que sumarlle o que son as axudas que suman nesas 90.000 casi que vos dicía ao principio, asociacións sociais que teñen firmados convenios co Concello e pois, as que se lles dá xa por convenio esas cantidades que están acordadas, facendo un total entre todas as axudas aquí no 85%
de algo máis de 13.000 euros. Algunha aclaración por parte do Grupo Popular? Nada, só decir que como non participamos na elaboración, non temos suficientes datos para eso, pues, en principio vamos a absternos, simplemente señalar que sí que votamos en falta non haber aumentado a partida en certos casos. Non nos vamos a poner, evidentemente, pero como non participamos na elaboración, pues estaremos. Unha aclaración, observación por parte do Grupo Socialista? Sí, bueno, nada, unha cosa parecida cos orzamentos, non? Antes do 2015, nós, desde a oposición, sempre criticábamos que o Partido Popular non modificaba as bases, había criterios, pois, certamente dudosos a hora de repartir as subvencións. Nós, cando no equipo de goberno anterior entramos a gobernar, unha das primeiras cousas que se fixo foi modificar as bases, e non só unha vez. Entonces, eu creo que sí que houve moitas melloras en este sentido. A principal mellora é que agora se reparten máis cartos públicos que antes, pero como todo na vida, todo é mellorable. Entonces, bueno, eu requiro ao equipo de goberno actual para este mandato que siga traballando pois na mellora das bases, sempre que haxa efectivamente consenso, sempre que haxa demandas atendelas e facer, pois eso, unha labor, si pode ser anual, de revisión das bases sería idóneo. As bases non están feitas para que sean externas, entonces que ese criterio non cambie, ese criterio que se adquiriu no mandato anterior que non cambie, igual que o tema dos convenios. O tema dos convenios, si hai quen necesita modificar un convenio, quen quere falar de modificar un convenio, que non ocurra como ocurría co Partido Popular, e que tampouco se cambie ese criterio, que se poida reunir pois, un equipo de goberno con un colectivo e falar do que sea necesario. Desde logo, nos estaremos pendientes en estes 4 anos destes asuntos, e eso, pedir, como decíamos antes, tamén é gratuito. Podemos pedir que se incrementen as partidas, que se incrementen as dotacións económicas. Sería interesante facer revisións, ainda que non sean demandadas, pois facer revisións anuais, pois para a mellor modificar criterios que poidan aportar pois máis puntuación a colectivos que estén ou en inferioridade de condicións respecto a outros, ou que o goberno considere potenciar pois por criterios de diversidade deportiva, de diversidade cultural. Eso sempre se pode facer. Entonces, bueno, non cerrarse en banda con as bases establecidas e intentar sempre mellorar. Nese sentido, tamén nos imos a abster por o mesmo motivo. Son unhas bases que, en certa medida, nós tamén contribuímos a aportar ou a colaborar para dar pé a que se puderan cambiar, pero non somos parte do goberno que está entregando estas axudas. Entonces, bueno, nunca nos vamos a opoñer ante que se entreguen unhas axudas, pero tampouco podemos apoiar este documento. Por lo tanto, imos a absternos e instar eso, en definitiva, ao goberno a que non deixe nunca de mellorar estas bases e a atender aos clubes e as asociacións que lles requiran pois, atención nese sentido. Gracias, Pepe. Alguna aclaración ou observación desde Soma? Sí, un dos obxectivos, creo que salvo os novos membros do Partido Popular, todos o sabemos, que se buscaba cando se modificaron as bases, se crearon, era precisamente buscar unha fórmula que fora pura e matemática, que non permitira outro criterio que non fora a valoración por puntos, e polo tanto que ven hoxe aquí unha folla que recolle esa valoración e a transforma en euros, coa partida que hai. Podemos gustar a partida máis ou menos. Por tanto, nese sentido, como eu no seu momento estuve con vos elaborando este documento, estuve moi a favor, levaba anos demandando que se cambiaran as bases anteriores, non podo máis que estar a favor. máis que nada porque non é unha decisión, non solamente tomamos decisión sobre o final, a cuenta fixeron os técnicos e isto está matematizado. Dito isto, insisto, na necesidade de aumentar as partidas económicas, polo que xa dixen, porque efectivamente están aumentando o número de entidades que teñen que repartirse o mismo cacho de tarta. E iso é peligroso para elas mismas, porque ao final poden impresionarse. O ano que ven reciben, facendo o mismo, menos cartos que este ano, ao final farán menos, porque as entidades do que se nutren é do que se nutren, fondos privados de publicidade, as que se nutren de publicidade, en ocasiones esportivas, as outras non, subvencións e socios.
non teñen máis ingresos que eses. E eu creo que os gobernos temos que forzar para que a nosa parte sea suficiente, e en todo caso non estar entrando no risco de estarlle quitando a quen está traballando no mesmo nivel. A vida sube todos os anos, as subvencións non poden baixar para quen faga o mesmo, obviamente, porque aparte iso levanos a unha cuestión peligrosa que lle pasou ao Partido Popular no seu día, e é que se limitaba a repartir aqueles cartos, consideraba que era o que había que dar, non vía o que tiña alrededor de si máis que eso, e dicía que era suficiente, porque os cartos fan falta para as obras, fan falta para outros colectivos, fan falta para os torneos, para Bete Tinto. Un torneo de fútbol podese facer ou non. Un evento deportivo é deseable que se faga, por lo tanto, se se pode, debe facerse. E un evento cultural exactamente igual, pero pode non facerse se os cartos fan falta para outra cousa. Pero os ingresos das entidades son moi necesarios para elas, e por lo tanto hai que centrar os esforzos, desde o meu punto de vista, e de Somos Ribadumia, na línea de subvencións que se dá cada ano para a súa actividade, e a maiores o que se pode facer. Pero se hai que empezar a pensar en quitar daqui pali, pois, ou en non facer certas cousas, eu creo que o criterio debe ser ese. Está ben falar de que se fan, pero eu creo que tamén hai que falar de que estas entidades necesitan aumentar os seus fondos. É clamoroso, a día de hoxe en algún caso, sobre todo nas que, como no fútbol, están aumentando o número de equipos que teñen. O club sigue sendo o mesmo, os socios siguen sendo o mesmo, a publicidade dá pouco que dá, se o Concello non arriba un pouco máis, e outras institucións aparte do Concello, que nós tampouco o Concello ten que arreglarlo todo. Pero creo que hai que ser sensibles con eso, e este ano xa non vai poder ser, pero de cara a próximos anos pensar en que hai que aumentar estas partidas. Moitas gracias. Gracias, Enrique. Alguna aclaración ou observación, Pilar? Olvidouse unha cousa que é importante este ano, a modificación que se fixo ano pasado, e ainda reconocendo que vamos con 2 meses de retraso, porque normalmente se aproba en xullo, no tema da nova composición da corporación, pois non se puido traer antes, e que este ano, a partir de mañán, xa se empezan as xestións para que cobren o 25% da parte que lles corresponde, automáticamente, como unha especie de anticipo a conta, por decirlo de unha maneira, que despois terán que justificar para cobrar o resto da subvención, e que foi unha proposta que se fixo nesa reunión a que tivemos o ano pasado e que deu lugar a esa modificación das taxas. Bueno, para rematar, nada, simplemente de 2 anotacións. Estudiaremos, estamos estudiando, e xa pensábamos estudiar o aumento de partidas económicas, pero hai que dicir que as cousas que as hai que estudiar, eso non quer dicir que se van a conseguir, porque é así, porque senón estaríamos engañando aos veciños. Revisar, digamos, o documento que temos para o reparto de subvencións é algo obvio. Para este ano xa non dá tempo, xa vos lo digo. Pero de cara ao próximo. Podemos facelo de cara ao exercicio 2021. É algo obvio, é algo que hai que traballar. Sempre estuvemos abertos, porque xa estuvemos abertos antes e seguimos estando abertos agora. E despois, algo que eso de realmente que o que hai que quitar daqui para ali, é que realmente hai que quitar daqui para ali, porque de arriba non caen. Pois hai que tener a prioridade. Pois hai que quitar daqui para ali, e aproveitar ben os recursos para poder repartilos ben. Ahora, que pensemos os veciños que quitamos e que cae de arriba, é moi difícil, Enrique. Eso é difícil de explicar. Eu creo que cos veciños que hai que ser serios e sensatos. Hai un proxecto, hai un presuposto, e iso hai que repartilo entre todo o Concello de Ribadumia. Obras, servicios, alumbrado público, mantenimientos, auditorios, asuntos sociais, etcétera. En esto, si se poden aumentar as partidas, se aumentan as partidas, pero ao mellor hai que mover partidas, non hai que pensar que de alguma maneira que se consiguen 20.000 euros por arte de gracia. Bueno, pues entonces hai que quitar daqui para ali, para que o entendamos todos. Igual me expliquei mal. Pero para que o entendamos todos, hai que quitar daqui para ali. Eso é precisamente o que hai que facer, e precisamente aí Pilar é onde económicamente ten que traballar para poder axustar. É dicir, non hai máis diñeiro, pero nin esta administración, nin nunha mancomunidade, nin nunha diputación, nin nunha xunta de Galicia, nin nun goberno da nación. É dicir, entonces hai que saber o que ingresamos das distintas administracións, o que ingresamos de impostos, e temos un total, e iso temos que repartir entre todos os vecinos.
Por tanto, hai que dicirle aos veciños e a todas as entidades culturales e deportivas que temos que quitar daqui para ali. Non se lle pode dar máis se non quitamos de algún outro sitio. Ese é o que sería realmente responsable dicirle aos veciños. De todas as maneiras, pasamos a votar este punto número 3. Votos en contra, abstencións. Ti, Enrique, que votaches? Ainda non votei. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Pasamos ao punto número 4 da orde do día, que é a adhesión ao convenio de colaboración suscrito entre Xunta de Galicia, a FEGAM e SEAGA en materia de prevención e defensa contra incendios forestais para o establecemento dun sistema público de xestión de biomasa nas faixas secundarias. Xesbio. Pasa a comentar un punto a concelleira Pilar Martínez. Este é o problema do PowerPoint, me parece a mí. Vamos a ver, este é un convenio que se feito entre a Xunta de Galicia, a FEGAM e SEAGA, que é unha empresa pública de servizos agrarios galegos, chamase así, que se aprobou no ano 2018. Fíxose unha primeira adenda no ano 2019, 26 de abril, e o que tratan é, sobre todo despois dos incendios aqueles que houve no ano 2017, e xunto coas modificacións que houve na lei correspondente, que ademais nos cargou os concellos de certas responsabilidades que antes non tiñamos, pois o que tratan é sobre todo de intentar previr máis ben o que son os incendios forestais a base da limpeza do que son as franxas que rodean as fincas, as estradas, os núcleos, etc. A este convenio, do que xa saiu en prensa hai pouco, que xa están máis de 200 concellos adheridos, pois nos traemos a proposta, tendo en conta que ao principio solo se podía un adherir a finais do ano correspondente para empezar no ano seguinte, pois para intentar, na parte que nos toca, que veñen sendo as franxas secundarias, pois aplicar, axudarnos con este convenio. Puxemos aí simplemente, máis que nada para aclaralo, o que nos corresponden a nós son as redes secundarias. As redes secundarias concretamente veñen sendo o perímetro do monte que está do monte e o que está ao redor dos núcleos de poboación. Por lei temos, nós non, é dicir, os particulares teñen que ter unha franxa limpa ao redor do monte de como mínimo 100 metros e como mínimo non pode haber plantacións arbóreas e sobre todo determinadas clases de árbores a menos de 50 metros dos núcleos de poboación. Tamén hai que ter limpas as beiras das estradas todas, en toda a superficie de dominio público, como mínimo teñen que estar 2 metros a cada lado, e tamén as compañías correspondentes teñen que ter as liñas eléctricas unhas freixas de 5 metros dende as instalacións que hai, incluídos tamén os polígonos industriais, que non están aí, pero que tamén hai que ter forma parte desas franxas secundarias que hai que ter limpas. Evidentemente, cada particular ten que ter limpo o seu. Que pasa? Que moitas veces atopámonos con dous problemas. O que o particular non quere ou non pode ou facer a súa limpeza, ou que non somos capaces de identificar o titular, que é unha das cousas que pasa moito, porque ademais o catastro precisamente non facilita o tema, e despois herencias xa non é da persona que está o seu nome, porque venderon, porque lle tocou os fillos, os netos ou a quen corresponda. Entonces temos un verdadeiro problema con ese tema, e o Concello é o responsable subsidiario de facelo cando os particulares non o fan. Por eso nos interesa adherirnos a este convenio, a nós e os particulares. As características xerais, é dicir, a administración que vai prestar o servizo é a Xunta de Galicia a través da Dirección Xeral de Ordenación Forestal e a través de SEAGA, que vai facer a xestión directa e limpeza dos montes, mentres que a Dirección Xeral fará todo o que son as competencias administrativas. Sempre é voluntario, vaise desenvolver dentro do termo municipal dos concellos que se adhiren, e a duración vai ser o que dure o convenio que se firme.
o obxecto é facer esa limpeza que hai que facer desas franxas secundarias que son competencia municipal se non o fan os usuarios, e como vedes aí os usuarios propietarios tamén se inclúen os titulares de aproveitamento de fincas, é dicir, xente pois, que coas novas leis que están sacando na Xunta non son propietarios, pero si lles conceden unha serie, aquí en Ribaduña menos, pero si o hai, sobre todo en Lugo e en Ourense, pois unha serie de fincas para que es traballen, e o que lle custaría ao propietario manter limpa esa franxa no ano serían 350 euros por hectárea e ano. Se non tes unha hectárea sería a razón de 35 céntimos por metro cuadrado. Aí habería que facer un primeiro pagamento no momento que ti firmas o contrato e se acepta o contrato, e despois nos meses de xaneiro de cada ano, se queres seguir co contrato, pois terías que facer ese aporte económico de 350 euros, e con eso pois terías, se é 350, garantizado que se haga durante todo o ano, vai manter limpa esa parcela obxecto de contrato. As obrigas que teríamos os concellos, as xerais, aprobar un plan municipal de prevención e defensa contra os incendios forestais, que non temos, polo tanto, ahora mesmo que teríamos que determinar as faixas secundarias das que somos responsables subsidiarios, pero si poñernos cos técnicos, que os técnicos non só están para as obras, pois poñernos a elaborar ese plan municipal de prevención e defensa contra os incendios forestais que para o cal a Xunta pois aporta, pois facilita máis que aporta pois os mecanismos para facelo. Así mesmo teríamos que aprobar anualmente o plan de actuación relativas a esa xestión de biomasa vegetal. Teríamos que ser intermediarios, por dicirlo de alguna maneira, entre os particulares que se adiran e firmen os contratos con SEAGA e SEAGA, é dicir, nos recolleríamos a documentación dos particulares, teríamos que comprobar que efectivamente todo está ben, remitirlo a SEAGA e despois ao revés, SEAGA comunícanos a nós e nos teríamos que comunicarlo aos particulares. E despois hai un cuarto apartado que pon realizar as achegas de financiamento que, de ser o caso, non aclara nada máis, tivese voluntariamente que facer o Concello na súa adhesión. Que faría SEAGA, que é a empresa esta que se ocupa de facer as limpezas, polos seus propios medios, ou incluso pode contratar a outras persoas ou outras empresas, por realizar anualmente eses traballos que son necesarios para manter as franxas secundarias en perfecto estado, cumprir, eles serían os encargados de pedir permisos e facer todos os requisitos administrativos necesarios, e falar coa persona dona, propietaria ou o que está utilizando ese terreo con antelación suficiente para saber pois que van ir en tal fecha e comunicarlle o prazo máximo de duración dos traballos. E a persoa usuaria, é dicir, o particular propietario ou que está utilizando monte, en caso subsidiario o Concello, tería pois eso, que facilitar o acceso á finca donde se vai facer a limpeza, non obstaculizar a realización dos traballos e pagar lógicamente esa tarifa que falamos ao principio de 350 euros por hectárea e ano, ou 35 céntimos de euro por metro cuadrado. Gracias, Pilar. Alguna aclaración, anotación por parte do Grupo Popular? Simplemente nada, como falamos o outro día nas comisións, de que, bueno, que os técnicos que están facendo unha gran labor, que é o traballo deles en materia de tema dos caminos e de todo máis, de facer un estudio sobre todo isto. Simplemente que, bueno, que quizás por falta de tempo que non haixa unha posible, saber un posible costo desto hacia o Concello, pois na aportaduras que terá que facer cargo o Concello. Aparte de eso, pois nada, que estamos totalmente de acordo que isto vai adiante. Gracias, Vicente. Alguna aclaración, anotación por parte do Grupo Socialista, bueno, Pepe? Está ben que o Concello se adira a este tipo de cosas porque é un tema que nos afecta a todos, é un tema que hai que colaborar coas administracións para tratar de dar solución. De nada vale lamentarse despois cando hai un incendio e dicir que non se fai nada, pois algo hai que facer, non? Eu vexo ben que a Xunta pois trate de extender a todos os concellos dunha forma estándar, dunha forma uniforme este tipo de prevención ou de actuacións. A min personalmente como concelleiro e máis como veciño, preocúpame un pouco que se delegue en SEAGA este tipo de traballos, porque SEAGA, bueno,
ten un largo historial de conflictos laborais, de conflictos de competencias, ten un historial de de que non hai medios suficientes por parte da Administración Autonómica para que cumpla co que se lle encomenda. E agora, claro, como ben dicía Pilar, 200 concellos adheridos de golpe, ou casi de golpe, con este asunto, vendo os precedentes que hai da xestión dos recursos económicos por parte da Administración Autonómica, vendo quen vai a levar estas tarefas, e vendo que é un programa que abarca casi toda Galicia, pois eu teño que expresar as miñas, polo menos a miña preocupación. Esperemos que vaya todo ben, esperemos que o Concello lle salga ben. Como nos comentaba Dolores outro día na comisión, vamos a ser un dos últimos concellos en recibir os beneficios deste convenio, porque, evidentemente as características destes convenios son priorizar sobre aqueles concellos que teñen moita máis perigosidade en temas de incendios, en temas de bosques, de franxas boscosas e todo eso. Non somos un concello con moita dispersión poblacional, pero sin moita masa forestal. Entonces non somos un concello que sea dos que, literalmente vamos a ser dos últimos en entrar na aplicación deste convenio, pero efectivamente é un punto positivo adherirse a algo así. Ahora, expresar as miñas dudas con respecto a eso, por eso que tamén nos imos abster en este punto. Gracias, Pepe. Alguna aclaración, observación por parte de Somos? Enrique? Sí, eu entendo que hai que adherirse un pouco polo que se explicaba aquí. A fin de cuentas, o goberno da Xunta o que está buscando é intentar solucionar o lío que montou antes, cando nos cargou os concellos toda a responsabilidade na limpeza dos montes. É evidente que os veciños, pois, unha de dúas, ou había que multar a 30% da población do agro, ou había que buscar outra solución. Ao final optaron por esta. Eu, pásame como a Pepe tamén, temome que sea máis unha medida para vender un titular que despois sean capaces de leválo a cabo. Todos os anos vemos que a Xunta ten unha incapacidade, eu entendo que máis buscada que outra cousa, para contratar as cuadrillas, para en tempo e en forma, para manter un sistema e para facer unhas políticas de prevención do lume que funcionen. Xa non falemos xa de políticas forestais que garantan a gestión do lume, que deso non hai nada, e é unha pena porque hai un refrán vello que escoitei eu, que o monte coidado non arde. Entón, agora estamos con este tipo de medidas que o que fan é intentar buscar que o monte non arda, pero o monte vai arder. A ver que pasa. Non vou nada apoiar. Despois o resultado que dé, pois xa veremos. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Eu, se me permites, sí, perdón. Teño unha dúda que non me acordei de preguntar na comisión, Dolores. Cando tería o Concello que presentar o plan de emerxencia municipal para este convenio? Ten unha fecha que teña que presentalo nesas fechas ou...? Non está perfecto. Vale. Gracias. Quería pedir permiso. Vale, perfecto. Vale, perfecto. Por temas de traballo. Vale, gracias, Betty. Gracias. Gracias. Continuamos, entonces. Pasamos ao punto número 5 da orde do día, que é dar conta da concesión de axudas a festas parroquiais aos campus de verán. Bueno, dicir que as axudas do campus de verán, bueno, pues tamén se fixo un reparto dunha maneira pues obxectivas en acordo a unhas bases, e o Club Deportivo Ribadumia, aparte que nos consideramos tamén que, bueno, pues os campos de verán pues están facendo un traballo enorme, porque en materia de conciliación pues é algo moi importante, e por lo tanto pues tamén temos que estar agradecidos pues estas as distintas entidades culturais e deportivas. Ao Club Deportivo Ribadumia, despois desta baremación, lle corresponden 886,02 euros, a Asociación Pro Escola de Música 789,25 euros, o UMIA Club de Fútbol 1827,96 euros, e a Ribadumia Tenis de Mesa 496,77 euros, e isto suma un total de 4.000 euros para axudas para os campos de verán 2019.
En canto ás festas parroquiais tamén, as axudas ás festas parroquiais 2019, dicir que se repartiron 9.844,74 euros distribuídos da seguinte maneira. Na parroquia de Barrantes, a Asociación O Adro do Igresario, para a festa de San Andrés e Santa Lucía, lle corresponden 878,05 euros. Para Besomaño, que vai a nome dun particular, Fernando Aval, para Santa María de Besomaño lle corresponden 243,90 euros. Para Leiro, para a parroquia de Leiro, para a Asociación Os Festeiros de Leiros, na festa de San Xoán, lle corresponden 1.666,67 euros. Para a festa de Lois, para a Asociación 13 de Maio, para a festa da Fátima, lle corresponden 833,34 euros. E na festa que se fai na Picoña, a Asociación Campo da Picoña, para San Cid, tamén lle corresponden 833,34 euros. E para a parroquia de Ribadumia, neste caso vai a un particular, Hernando Martínez, para a festa de Reis, que celebran en Reis, 243,90 euros. Para tamén outro particular, Dolores Millán, para a festa dos Dolores, tamén lle corresponden 243,90 euros. Para Santa Baia, para a Asociación Santa Baia, para a festa de San Antón e San Roque, lle corresponden 544,87 euros. Para a festa, tamén para a Asociación Santa Baia, para a festa do Carme, lle corresponden 641,03 euros. Para o plantel de Ribadumia, para a Romería, lle corresponden 480,77 euros. E tamén, a modo particular, Vanessa Míguez, lle corresponden para a festa de Santa Baia 243,90 euros. Na parroquia de Sisán, para a Asociación Cultural Festas de Sisán, para a festa de San Antón e San Cristóbal, aquí están todas xuntas, para a festa de San Antón, de San Cristóbal, de San Xoán, de San Clemente, lle corresponde un total de 1.666,67 euros. E para, neste caso, Carmen Cousido, para a festa dos Dolores, lle corresponden 243,90 euros. E despois, aquí hai unha festa que é moi típica, que é Santa Marta, que temola como outra festa máis, que vai á asociación ou vai de alguma maneira a un particular, que é María Victoria Roma, para a festa de Santa Marta. Todos os anos se lle está dando unha partida de 300 euros, que aínda que hai tres concellos, Cambados, Vilanova e Ribadumia, ten moita tradición aquí en Ribadumia, polo tanto, tamén se lle está facendo esta aportación. Isto suma, creo que o dixen antes, 9.844,77 euros. Pasamos ao punto número 6 da orde do día, que é rogos e preguntas. Algún rogo, algunha pregunta por parte do Grupo Popular? Sí, temos algunhas preguntas. Nós queríamos saber se hai algún investimento previsto nos saneamentos de Lois próximamente. Se tedes en marcha algún obra de saneamento en Lois. Saneamentos, alcantarillado, auga municipal... Sí, alcantarillado, auga, non martín, alcantarillado. En que zona? A ver, en Lois temos agua municipal na zona da Picoña, que de feito hai un proxecto de aproximadamente uns 85.000 euros. Tamén estamos estudiando unha partida, ou polo menos hai 3-4 casas que si necesitan, pero hai problemas de nivel, e polo tanto, mellor hai que facer un bombeo, pero non solamente un bombeo, é que son 3 casas e cada casa quere un bombeo, polo tanto, iso é bastante complicado, non? De todas as maneiras estamos estudiando, porque, ou se pode facer a nivel municipal unha fosa séptica, ou a ver como unificamos, eso sería na zona é difícil, é difícil, pero, son peticións que hai na zona da aldea do Monte, que, de alguma maneira, tamén hai que dar resposta, porque todos os veciños, evidentemente, merecen que teñan... Non, agora mismo non está previsto, temos unhas peticións, queremoslas levar a cabo, estamos estudiando as distintas maneiras de poder levar a cabo. O que é auga municipal na zona da Picoña, en toda, aí hai un proxecto de aproximadamente 85.000 euros que está contemplado, que, o metemos neste próximo ano, ou con algunha partida de algunha administración autonómica ou tamén provincial, estamos traballando un pouco desa maneira. Para nós, o que son os alcantarillados, a auga municipal e tamén o alumeado público é algo fundamental, e polo tanto temos que seguir traballando
traballando pois nesa liña. Non solamente aí, nesa parroquia de Lois, en Leiro, tamén, en su casa mismo, tamén hai 2 ou 3 puntos desa forma, bueno, que ten esa casuística, non? Que os niveles pois non son fáciles, e algún puntiño tamén nos queda aquí en Ribadumia, o mellor tamén en Forxán tamén nos queda algún punto, bueno, pero son pequenos detalles, bueno, que estamos, pero que necesitan, os alcantarillados precisan partidas económicas importantes. Ahora mismo estamos facendo aquí unha solicitud, que eran uns vecinos que querían vir para aquí. Pero, bueno, como funciona o tema das subvencións, a parte da petición, entre que hai unha petición veciñal, o que é o proceso, unha petición veciñal, porque hai moitas peticións veciñais, nós tuvemos máis de 1500 peticións veciñais, o que tese que seleccionar aquelas necesidades que son máis urxentes para poder levar a cabo. Entre que se che transmite, entre que o gestionas, entre que buscas a financiación e faz o proxecto, e che aproban o proxecto, pois ao mellor estamos falando de ano ou ano e pico, porque evidentemente todas esas peticións non poden entrar nun ano, non? Que, bueno, pois isto é un pouco o sistema, bueno, como a calquera administración, bueno, que ten, porque non solamente dependemos de nós, senón que dependemos pois, de outras administracións. Pero, bueno, en Lois, o máis urxente é na aldea do Monte, que temos esa problemática, porque son 4 casas, e 2 delas necesitan bombeo. E despois hai na zona, pero estamos falando precisamente tamén co Concello de Meis, xa viñamos falando na anterior legislatura co Concello de Meis, porque na zona da Puxeira, pois ali tamén hai uns problemas, bueno, de feito hai uns veciños tamén que pertenecen a Meis e queren verter aquí en Ribadumia, estamos facendo as xestións para que poidan verter aquí en Ribadumia, e a mellor hai unha parte de Lois que a mellor podemos verter ali, por tanto, bueno, pois estamos traballando un pouco niso, pero, bueno, estas cousas pois van lentas, pero, bueno, que as temos claras e que sabemos como levan a cabo. Algún outra? Sí, teníamos, igual que acabamos de chegar, vou ter información de algunhas cousiñas que tampouco estemos moi claras. Sabemos que comezou o proceso de todo o proceso de realización do Viña de Folla Redonda. Neste último ano avanzouse algo no tema, pendientes de... Pois mira, nos, efectivamente, nos no que é a variedade de Folla Redonda, bueno, pois esa variedade pois estaba olvidada, viñase celebrando a festa, como todos sabemos, nos últimos anos non, durante, bueno, pois todos estos anos, desde que naceu a festa do viño tinto, estábamos nunha situación, bueno, pois irregular. O que fixemos, pois foi precisamente primeiro registrar as marcas, xa non solamente deso, senón tamén da festa do pano, porque non estaban registradas, e calquer pois outro concello, outra administración ou a nivel particular podía registrar a marca e podía facer uso da marca, privando neste caso pois o concello. Fixemos esa xestión. Despois o que fixemos na variedade de Folla Redonda foi, de feito, o levamos á mancomunidade, foi aprobado pola mancomunidade, e o que instamos foi a Xunta de Galicia a que fixese os estudios necesarios para regularizar pois esta variedade. Nos contestamos, tuvemos reunións con medio rural para regularizar esta situación. Evidentemente, cando se parte de cero, porque todos estos anos, nos 47 anos da festa do viño tinto, nunca se había feito nada por regularizar esta variedade, non se fixo ningún estudio, nos transmiten desde a Consellería de Medio Rural que tiñan que empezar de cero cos estudios para poder regularizar esta situación. A carta creo que a recibimos en diciembre de 2018, que isto podía tardar mínimo 4 ou 5 anos en poder facer ese estudio, estudiar a variedade, e que se poida inscribir no registro de variedades da Xunta de Galicia. Por lo tanto, estamos nese tránsito, de feito, bueno, pues estamos previstos, queremos ter unha reunión precisamente con o medio rural para que avancen e que poñan os medios necesarios, porque, bueno, pues hai moito traballo, hai estudio, para que poidan regularizar esta variedade canto antes, porque despois o Ministerio de Agricultura pues tamén ten que dar o visto bueno a esta inscripción, pero se non temos inscrita esta variedade, se non hai o estudio feito desta variedade, pues evidentemente non se pode adiantar. É un traballo lento, porque xa digo que non se avanzou nada nos anos anteriores, nos 47 anos, pero eu creo que se traballa, a Unión Europea está nesa predisposición, porque ademais hai outros países como poden ser Dinamarca, Francia, Italia,
que están precisamente potenciando este tipo de variedades híbridas, pois eu creo que ou semi-híbridas, porque, bueno, hai algúns matices, pois eu creo que se pode conseguir. Vale, estamos no proceso de estudio previo na Xunta que contamos eso, 4 ou 5 anos para poder empezar a ter resultados. Esa por último, xa rematamos. Anteriormente, noutro punto, mencionou que a Xunta non concedeu a Ribadumia 2 subvencións. A mí gustaríame saber por que non as concedeu. Porque non concedeu, non concedeu máis de dúas. Dixen dúas pero por falamos dicir destas dúas. dúas en concreto, por que non se Pois concedeu? porque dicían que, entre outras cousas, bueno, aí se non Dolores pues, nos pode aclarar un pouco máis, porque habría que coller o expediente de cada unha delas, Sí, pero bueno, e se non podes acercarte aquí e ves cada un dos expedientes, pois en algúns casos, porque ao mellor tiñan unha partida económica, por exemplo, de 5.000 euros, agotaron eses 5.000 euros e non tiñan máis. Entonces o que nos fan facer é traballar pois as administracións locales, que é onde pois o que dicíamos antes, o reparto de subvencións, que é algo que está ben feito por parte da Diputación, ti sabes o que tes a principio de ano. O que pasa é que se hai unha partida de 5.000 euros e a gastan 5.000 euros, porque hubo partidas de Diputación ou de Xunta de Galicia na que dicían temos 3 millóns de euros para toda Galicia e os 3 primeiros proxectos que entren son os que, pues, evidentemente, ti presentan o proxecto, pero se non entren entre eses 3 primeiros, pois é moi difícil, de 313 concellos. Por tanto, eu creo que o reparto de axudas, por iso incidíamos antes, que planteou a Diputación gobernada polo PSOE, pois é moi oportuna e aparte moi equilibrista, e os concellos pois sabemos e percibimos, sabemos o que temos antes de empezar o ano. Por lo tanto, eu creo que é moi positivo e é onde, bueno, pues eu creo que a administración regional, pues ao mellor debería de pronunciar. De todas as maneiras, se queres mirar cada un dos expedientes, porque non estamos dicindo que denegaran unha, dúas ou tres, habían denegado, pues ao mellor te podo dicir, pues 10 subvencións facilmente ou 7 subvencións facilmente. Entonces, que collas o expediente, bueno, podes revisalo, que nós estamos a túa disposición sin ningún problema. Mar é a Concelleira de Obras e Servicios, quedas con Mar e se explica cada un dos proxectos e aparte se queres soporte técnico, pues tamén a túa disposición. Perfecto. Non máis nada porque pola forma de comentarlo parecía que era Sin porque era problema. o PP, entonces un pouco por aclararlo. Efectivamente, dicho esto, despois da pregunta hacemos un robo. Si no de que non se conceda a subvención é porque xa non chegamos a punto de solicitarlo, xa se habían acabado os fondos, ou se para calquer desos motivos, que non se insinúe aquí que é porque A ver, Martín, deixou entre paréntesis que era porque era Martín, a ver, que me interrumpo. No, pero mira, é así ou non é así? non é así. É así, antes vienes a decir que a Xunta denegou esa tal, porque o da luz, por exemplo, o da luz é o campo de Barrantes. Este é un robo. Despois, a primeira non se atenderá que se trate de levar as cousas polo camiño dereito, non buscando torcidas, como estamos explicando toda a noite a meu amigo Pepe. Martín, creo que non estás moi posto no tema de reparto de subvencións, pero non claro, pero unha cousa subxectiva que, é dicir, que estamos diante dos veciños e os veciños non poden quedar Martín, os veciños non poden quedar cunha opinión subxectiva. Hai feitos reales e calquera veciño pode mirar o expediente das subvencións que presentamos á Xunta de Galicia, é dicir, vamos a ser prudentes, porque nós queremos ser respetuosos con todas as administracións, porque nós necesitamos de todas as administracións para poder conseguir cada vez máis cousas para Ribadumia. Ahora, se o queremos levar ao terreno político e quitar rendimento político, te teño que contestar desa forma. Temos que ser prudentes, Martín. É dicir, o modelo da Diputación é un modelo que non sabemos de antemán o que temos e o resto, as subvencións que caen, pois estamos agradecidos, pero tamén hai que dicir que se presentaron 7 ou 8 proxectos ou 9 proxectos ou 10 proxectos e non foron atendidos. Non é que non foron atendidos, non solamente a nós, senón a outros moitos concellos, entre eles moitos gobernados polo Partido Popular, porque ao mellor non hai a partida suficiente para poder repartir entre todos os concellos que pedimos subvencións, e cando salen as subvencións todos os concellos ponemos aos nosos equipos a traballar, que ao final ese resultado non se ve, de aí o urbanismo, porque non se aproban os proxectos. Esta é a realidad. Estamos aquí para apoiar ese tipo de cousas. Vale, pues nada. Para eso, si eso é así, non podemos entender
é que se utilice Vale. ese tipo de decir as cousas como tiñamos pedido unha subvención para o alumbrado do Pero que- campo do Umia e a Xunta denegounos esa subvención. Parece que a Xunta é culpable de que non houbera. Cando acabas de explicar por que non se concedeu. No, a ver, no. Acabas de ver que a pregunta... No, Martín, eu creo que hai que transmitirlle aos veciños, Martín, hai que transmitirlle aos veciños, que non se utilice partidistamente ou partidariamente, non sei como se di, porque non estou moi posto, ese tipo de comentarios. bueno, nada, Martín, algunha aclaración, Unha aclaración ou... Pepe, ou No, bueno, rogo que- preguntas, que- o que que- vos queirades. O que acaba de decir el titular de prensa destes días. A Xunta repartiu 4 millóns de euros entre concellos. 4 millóns de euros repartidos en 12 minutos, dos cales 15 foron para concellos do PP e 4 para concellos de outros partidos. Seguro que foi unha casualidade. Pues segurísimo. Pero pasa moito. Que os concellos que non son do PP xa pasaban antes con traballo tamén pasaban antes con a Deputación. Este concello foi moi favorecido, outros foron perjudicados. Negalo, Martín, e negaron a evidencia. Os mecanismos son os que son e a veces fanse grandes. Algunha aclaración, Pepe? Sí, eu teño un rogo e 3 preguntas. Vicente, todos os proxectos que nos presentamos estaban ben presentados, se non poder mirar os expedientes, pero eso que dixeches non está ben. Todos os proxectos que presentamos ao Concello de Ribadumia están ben presentados. Porque eso de que Xa, pero son poden quedar hacia un dudas, partido poden quedar dudas, parece que está dicindo que pero poden quedar dudas, por eso Pepe, por eso. algunha aclaración? No, eu sobre este tema non teño nada máis que decir, é evidente. E si teño un rogo e 3 preguntas, si poden ser respondidas. O rogo é, bueno, o rogo máis que nada é algo que quero comentar diante do pleno, é que ante a situación creada pola decisión daqui do compañero Enrique de solicitar informe á Secretaría Municipal sobre o funcionamento do Grupo Mixto, que sabemos que pasou o martes na Comisión Informativa, bueno, que dita solicitude fai que a nosa secretaria municipal se iniba á espera de recibir a documentación que lle permita clarificar a situación, e dado que todo isto provoca que, como todo o mundo veu, pois que a nosa moción sobre o centro de saúde decaiga de ser informada na comisión correspondente e decaiga tamén da orde do día do pleno, pois eu rogo, bueno, que en virtude da profesionalidade que sempre vimos que aquí hubo, e as boas prácticas demostradas polo personal técnico do Concello, particularmente, ademais, a oficina da Secretaría, pois que se lle outorgue, dentro do posiblemente legal, pois a máxima prioridade para que todo isto se clarifique canto antes e que, por un lado, teñamos claro o funcionamento do Grupo Mixto e que, por outro lado, pois nos poidamos levar a debate esta cuestión. Simplemente é un rogo, non sei se cabe dar rogos á Secretaría, pero bueno, queda exposto. E despois as preguntas, bueno, son 3 tamén referidas no tema da sanidade. Eu, tras o desastroso verán que vimos co tema do centro médico, que todos podemos comprobar como se degradou hasta límites que nunca víramos aquí en Ribadumia o servicio sanitario, eu quería saber se o grupo de goberno ten previsto tomar no futuro algún tipo de iniciativa ou acción enfocada a reforzar a demanda veciñal de reclamación e reposición definitiva dos médicos que nos corresponden no noso centro de saúde. A ver, decir, nós o que fixemos como Concello é bueno, solicitar firmas, recoller firmas. Nos na anterior legislatura, ti sabes, eu tuve reunións co xerente da EOSI, José Ramón, veño tendo reunións co xerente tamén do EOSI, bueno, aparte, bueno, pois moi ben, non? É dicir, eu, si é certo que hai un problema grave na sanidade galega, neste caso, pois tamén repercute pois aquí a Ribadumia, a min é que me gusta ser sensato, si o son, vamos, pero, é dicir, eu son consciente a día de hoxe, e os veciños, eu teño que transmitir así, que hasta septiembre, octubre non se vai a regularizar a situación, pero é que técnicamente é imposible. É dicir, eu estou de acordo e vou apoiar facer a presión necesaria para buscar solucións, pero eu son é dicir, pola información que me transmitiron, creo que seria, correcta, e hasta septiembre, octubre é difícil, porque non hai médicos. É dicir, é que
ou a mí se me transmiteu mal esa información, é que se non hai médicos é difícil poder dar ese servicio. Entonces, nós vamos a tratar de recoller máis firmas, de presionar, de ter máis reunións con cos responsables, neste caso a EOSI e co conselleiro, pero eu, a día de hoxe, son consciente de que non quero engañar a ningún veciño que hasta septiembre, outubro, e iso non vale para contentar, non sei se me entendes o que quero decir, pero son consciente de que é imposible, porque non hai médicos suficientes, Enrique. Non sei se che contestei a pregunta ou non che contestei a pregunta de todo. A pregunta simplemente era o que ten previsto facer o goberno daqui en diante e o que xa me dixetes de facer presión, facer firma, antes e agora é ter reunións neste caso xerente, conselleiro, recoller as firmas, que salir nos medios na medida das posibilidades, pero bueno, eu creo que non, queda a pregunta contestada. É dicir, moito máis, porque non temos máis competencias, porque a veces alguén saca nun medio de comunicación, é que o Concello, pero nin o goberno daqui de Ribadumia e Erre, nin o PP de calquer concello, nin o PSOE de calquer concello ten competencias para poder facer máis. E os medios que teñen a Xunta de Galicia, o Sergas, para darlle solución a isto, é o que vos estou dicindo eu. É dicir, hasta setembro, outubro non se regulariza a situación porque non hai médicos suficientes. Non nos ten que contentar isto, pero... E ademais é un debate ese, é un debate ese, eso que di o alcalde de que non hai médicos suficientes, é certo, pero non é por casualidade. Sabemos que é unha práctica fomentada por políticas de certo partido en certa administración pública. Entonces, claro, ese non é un debate que lle compete nin a Independiente nin ao PSOE. No momento que debatamos a moción, espero que sea pronto, seguramente vai salir ese debate e vámoslo a falar, pero non é o que nos ocupa agora. A pregunta era moi clara e está respondida. Pilar, non sei vas a decir. No, simplemente unha cousa, independentemente de que agora xa hai unha certa, entre comillas, normalidade. Esta semana xa houve 2 días, pola tarde da semana que ven xa ven un médico, non se vai cubrir con casi toda a probabilidade que unha persona que estea cerca en outubro, máis ben novembro, que está aquí en comisión de servicios, xa con unha interinidade, pero a cuestión que nos valoramos, é que ni siquiera podes contratar ti un médico. Imagínate, que souberas de algún médico que podes contratar, non podes porque non pode entrar no sistema. Non, pero Pilar, a ver, nada máis lexos da intención deste grupo político de pretender exigirlle competencias ao Concello que non ten. O sea, nada, eso por descontado. Simplemente... A min, gracias Pilar, solamente unha nota, eu sí que me gustaría, o que pasa que non sei se creo que se pode dicir, pero non sei como articulalo, non? É dicir, eu creo que o Concello de Ribadumia, os veciños, sabemos que hai unha problemática. Eu creo que a Margarita Vidal está facendo un esforzo tremendo para poder atender o máximo posible. Eu teño estado con ela e sei que atendeu 90 pacientes durante un día e salir ás 10 da noite. Non sei, creo que isto que hai que poñer sobre a mesa é que se lle debe de recoñecer a labor, o esforzo que está facendo para poder atender o maior número de veciños posibles. E a mí me consta, porque eu teño pasado por ali moitas veces ás 10 da noite, saber que está ali e aparte estar falando con ela, porque de vez en cando tamén falo con ela, e saber que iso que é unha realidade. Bueno, pois eu creo que nós como grupo, eu creo que tamén de alguma maneira debemos de estar agradecidos a ese esforzo, porque sabemos que hai unha necesidade médica para todos os veciños, por lo tanto... Sí, está claro. A segunda pregunta é tamén referida ao tema do Centro de Saúde. O pasado 16 de agosto, en función do noso dereito de coñecemento, do noso deber de control e fiscalización da labor do grupo de goberno, presentamos por registro unha solicitud de información dirixida á alcaldía. Pasaron 14 días hábiles e todavía non temos solicitude nin de forma verbal nin por escrito. Entonces a pregunta é si hubo algún tipo de dificultad técnica ou personal que impediese darnos resposta a esta solicitud de información e se nos pode dar unha data de cando podemos ter coñecemento deso. Eu creo que próximamente vades a ter coñecemento sin ningún tipo de problema. Eu podo vos adiantar que eu tuve reunións directas co xerente da EOSI, podo dicir máis, incluso me dou teléfono particular por se había algún, que eso hai que estar moi agradecidos cando unha persona da administración é consciente, a min me constou que era consciente de que había un problema e que, oye David, eu sei que non podemos aportar moito máis, pero
se hai algún problema, este é o meu teléfono privado e me chamas para, eu creo que eso que é algo tamén que hai que valorar, non? É dicir, nós tuvemos pois, algunha que outra reunión con el, sí que nos aportou pois esa necesidade, non? Pero, bueno, en fin, é difícil, non sei, é dicir, eu son consciente de que hai un problema na sanidade, temos que pelear para mellorar a sanidade. Nós non nos pode contentar como equipo de goberno isto, e temos que seguir peleando por máis, pero tamén temos que ser consciente da problemática que hai. Eu próximamente vos contestaremos a ese escrito, pero nós tuvemos reunións precisamente con o responsable da EOSI, bueno, pues nos foi transmitindo pues un pouco o que vos estou dicindo. Eu creo que, bueno, a mí pues tamén me gusta agradecer, porque vin que foi unha persona sensible ao problema que había, con dicir isto creo que é importante tamén. Nada, por último, pues recentemente se ten recibido neste Concello un escrito remitido polo presidente en funcións da Mancomunidade do Salnés, no que se poñía en coñecemento da alcaldía pois a suspensión da data de constitución da Mancomunidade do Salnés. Como todo o mundo sabe, seguimos sin ter data prevista. Sabemos tamén que a non constitución da Mancomunidade pois lle afecta directamente ao Concello, non exactamente na prestación dos servicios, porque se siguen, todo o mundo sabe tamén que se siguen prestando todo tipo de servicios, pero sí pois que nos afecta na medida en que non están a poñerse en marcha pois os proxectos e iniciativas como os que temos disfrutado, pois o caso do Obradoiro de Medio Ambiente que tuvemos no mandato anterior, todo o tema que ten que ver con turismo, todo o tema que ten que ver coa formación no emprego ou incluso con temas de violencia de xénero. Entón, bueno, xa por non decir que despois destas semanas, destes meses, todavía non está reflejada na Mancomunidade o novo reparto político que hubo despois das eleccións, que iso tamén é certamente grave. Entonces, o que eu pregunto é si por parte, bueno, ante esta eventualidade que surgeu da que tuvo coñecemento o equipo de goberno, si se solicitou por parte da alcaldía pois unha copia da documentación na que se base esa suspensión, que, bueno, que xustifique esa suspensión por parte do presidente de Moción. Non, nos non solicitamos nada a Mancomunidade con respecto a eso. Creo que un partido político que presentou algunhas alegacións, bueno, o presidente da Mancomunidade pois bueno, pois decideu aplazar, digamos, pero vamos, nos non, a verdad que non presentamos nada, nin lle habíamos solicitado nada. Non sei se eso vai a ser duradeiro, se non vai a ser duradeiro esa situación, dependerá do juzgado, pero bueno, efectivamente me parece que hai unha, depende do juzgado, depende do juzgado, pero nada, a pregunta era simplemente eso, si ante o Concello tiña previsto, pois según o reglamento, pois ter a celebración do pleno, non a tuvo, cando recibeu a notificación por parte da Mancomunidade, saber si requiriu a Mancomunidade unha justificación por escrito. Non solicitamos a Mancomunidade ninguna aclaración con respecto a eso, máis do que vimos nos medios de comunicación desa problemática que había, bueno, os partidos mayoritarios que son des PSOE e Partido Popular, bueno, pues, de alguma maneira, pues, eso desos que tendes que regularizar, digamos, ou, bueno, máis que regularizar, bueno, que o sentido do voto, bueno, pues, tal como están as cousas, todo o mundo é importante neste tema. Pero, bueno, nada. E sobre todo en xunto de alcaldes. En todo caso, a esa pregunta concreta nós non fixemos ninguna xestión con respecto a eso. Supoño que serán, bueno, pues, as autoridades que nes teñan que decidir por que camiño hai que seguir, ou en caso da Mancomunidade. Si é certo que se fixe un moi bo traballo hasta ahora, e iso ten que seguir perdurando, porque, bueno, pues é importante goberne quen goberna a Mancomunidade. Pois pola miña parte, máis nada. Alguna aclaración máis? Pois nada, damos por rematado entonces este pleno. Moitas gracias e boas tardes.